Moi bons días a todos. Espero que teñan pasado unhas boas festas e vamos a comenzar o pleno ordinario do 25, ainda que se celebra un día posterior, 25 de decembro de 2018, cos seguintes puntos no orden do día. Primeiro punto. Señor secretario, lí usted o primeiro punto. Aprobación si procede del acta de la sesión ordinaria celebrada el día 27 de noviembre de 2018. Unanimidad. Gracias. Segundo punto. Es la propuesta en relación con los escritos de las alcaldías de los concellos de Osaviñao e Mondoñedo, solicitando una modificación, sustitución dun investimento e dunha actuación cultural incluídos no Plan Único de Cooperación cos Concellos 2018. Foi dictaminada en la comisión informativa por unanimidade. Entendo que haxa unanimidade. Unanimidade. Terceiro punto. Es una moción del Grupo Provincial Socialista para instar a Xunta de Galicia a que cumpra o compromiso coa finalización da Ronda Leste no Concello de Lugo. 6 minutos o voceiro do Partido Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Moi bons días a todas e a todos. Traemos a este pleno unha proposta sinxela no que é o que se pide, pero parece que difícil de que se vexa materializada, que é instar a Xunta de Galicia a que cumpra o compromiso adquirido na publicación do BOE e do DOGA no mes de decembro do 2009, hai 9 anos, referido á construción da segunda fase, ou tramo 2, da Rolda Leste de Lugo. Asimismo, tamén que se asigne unha partida orzamentaria especial e con carácter de urxencia para levar a cabo a redacción do proxecto da Rolda Leste. A Rolda Leste é unha parte dese perímetro, desa rolda que pretende circunvalar Lugo e, polo tanto, ser o gran distribuidor de tráfico da cidade de Lugo. Cidade que ten medrado, a parte de dar atención á demanda de milleiros de usuarios que día a día se desplazan cara ao Hospital Universitario Lucus Augusti, o ULA, o verdadeiro tractor do maior número de tráfico que se produce por esa zona. A Rolda Leste foi unha realidade. No ano 2008 colocouse a primeira pedra da Rolda Leste e executouse o tramo que une o que é a estrada de Ribadeo coa estrada da Fonsagrada. Queda pendente o tramo que iría dende a estrada da Fonsagrada cara á tolda de Castela. Polo tanto, que sustituiría ou que daría saída ao tráfico que ahora mismo está asumindo o Paseo do Rato. Fíxense vostedes que ironía, un paseo asumindo 6.500 vehículos diarios, 4.500 vehículos diarios, de 650 que asumía antes da apertura do ULA, e a Rolda Este, que realmente debería ter a capacidade para asumir todo ese tráfico, desaparecida dos proxectos de investimento en esta provincia. Esa primeira fase, que iniciou as obras en marzo do 2008, contou con un orzamento de 9,9 millóns para ese treito, que son 2,36 kilómetros. E remataron as actuacións na data prevista, o ano 2009. En febreiro dese ano, o Goberno do PSOE na Xunta de Galicia comprometeu, como digo, en febreiro do 2009, a licitación do proxecto construtivo da segunda fase no segundo semestre do ano 2009. Publicouse o 23 de decembro no Boletín Oficial do Estado baixo o nome de Contrato de Servizos para a realización do proxecto do trazado e construción da obra Ronda Este de Lugo, treito 2, LU 530, Nacional Sexta, orzamento 285.280 euros. Entrou o Partido Popular no Goberno da Xunta e non soubemos nada máis
nada máis da Rolda Leste ca que había ese tramo feito. Orzamentouse no ano 2010 con 500.000 euros, 2 millóns para o 2011, 400 para o 12 e 2 para o 13. No 2011 orzamentáronse 239.000 euros para estudos previos. No 2012, 20.000 euros ou 20.000 euros para non sabemos moi ben que, con 1,5 millón de euros para o 2013 e outro para o 2014, e no 2013 xa non apareceu nos orzamentos da Xunta. Eso ata o día de hoxe. Polo tanto, esa gran necesidade, porque a mobilidade xa é un dereito, e así debemos entendelo, ese gran distribuidor de tráfico da cidade de Lugo, que circunvale xunto a Nacional Sexta, xunto a Rolda Norte, que algún día se acabará de desenvolver porque tamén desapareceu das previsións inversoras do Goberno central durante o mandato de Mariano Rajoy, e a Rolda Leste, teñamos un perímetro completo que realmente nos permita distribuirnos, mobilizarnos a calquera punto da cidade de Lugo, pois con certa celeridade e con certa seguridade no desplazamento. Polo tanto, a petición é máis que adecuada, porque o hospital sigue estando onde estaba no ano 2009, sigue xerando o volume de tráfico que sigue xerando unha actividade como hospitalaria, e os cidadáns móvense. Pretendense desenvolver tamén outras zonas industrializadas ou de asentamento de actividade industrial, comercial ou de servicios, e, polo tanto, necesitamos mellorar esa mobilidade. Por moito que faga a Deputación en mellorar as condicións de seguridade, de circulación e demais, polo Paseo do Rato non deixará de ser un paseo ocupado, un paseo utilizado para un uso para o que non está pensado. Podemos botar deslurri cantas veces queiramos para mellorar a adherencia. Podemos seguir investindo, pero non poderemos asumir a través do Paseo do Rato o tráfico que ten a capacidade de asumir a Rolda Leste. Polo tanto, é inaprazable que se desenvolva este investimento, que se desenvolva esta dotación, sin paliativos, sin excusas, sin ningún tipo de relaxación ou de deixación para que Lugo siga sin este servicio, porque é o que nos ven pasando dende hai moitos anos. E hoxe, aunque nos centremos en este, que é a Rolda Leste, debemos lembralos absolutamente todos. Todos están paralizados. Polo tanto, este, que é unha necesidade capital, que é unha necesidade fundamental para que o tráfico da propia cidade e o que chega dos concellos limítrofes e de outros puntos teña por onde desplazarse, por onde acceder polo punto máis cómodo e polo espazo máis eficiente a calquera lugar da cidade que se desplace, pidamos todos que se faga esa Rolda Leste e que se faga como se fan os compromisos, con diñeiro e con proxectos, publicado no BOE e no DOGA, e non sabemos absolutamente nada máis de eso desde o ano 2009. Van 9 anos e é hora de que se vaya facendo. 6 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Para desearles felices festas e felices navidades a todos os funcionarios da Diputación, aos periodistas e aos diputados aquí presentes, decir que, como é unha proposta reiteradamente presentada aquí, defendida por min en varias ocasións, e, como dixo o portavoz do Partido Socialista, pois unha necesidade, eu creo que para todos os lucenses e para que a seguridade incluso viaria do xente que se move e circula en torno a Oula, vou a votar favorablemente. Nada máis e moitas gracias. 6 minutos o diputado do BNG. Ben, estamos ante unha destas propostas de instar a outra administración, menos mal que estamos no final da legislatura, porque agora que se acabou
para o Partido Socialista a veta do Goberno Central, pois habrá que insistir doblemente no caso de instar a Xunta, non? Cuestión que supoño que é moi necesario e ainda quedarán moitas cousas para as que hai que instala, non? Pero, bueno, é curioso que desaparezan de repente todo tipo de reclamacións ao Goberno de Madrid como se todo estuvera bien e perfecto. En todo caso, non vai ser o BNG quen diga que non é necesaria esta infraestructura. Lóxicamente, para todos aqueles veciños e veciñas da parte este da provincia, veciños do Corgo, os veciños que veñen da zona sur da provincia e non queren ou non poden coller a autovía, lóxicamente seríais moito máis cómodo que houbera unha ronda perfectamente feita e en boas condicións para poder acceder non só ao hospital, non? Senón incluso para vir á parte norte da cidade. O que pasa que, bueno, calquera obra deste tipo, lóxicamente, debe contar co respaldo ou co acordo co conxunto de veciños e veciñas afectadas e, a parte, de ter tamén o visto bon de todo tipo de asociacións que normalmente participan nestes proxectos, non? Chámense ecoloxistas ou doutra índole, non? Co cal non vamos ser nós quen vamos negar esa necesidade. O que si nos parece tamén un pouquiño extraño, cando menos, vista a parálise a incompetencia manifesta que está a demostrar o Concello de Lugo en todos os seus proxectos que debería ter feito ou ter en marcha, que se obsesione en instar a outras administracións cando eles mesmos non son capaces de levar adiante os seus propios proxectos. Estamos falando do desdoble da Duquesa de Lugo, unha obra financiada por esta institución con máis de 1,5 millón de euros, bueno, cada un que valore esa financiación que non se sabe aínda nin cando sequera vai poder empezar. Estamos a falar do propio auditorio que sigue sin funcionar, estamos a falar da praia fluvial que non se sabe nada dela, estamos a falar de, inda que fora, instar a Xunta de Galiza a que busque unha solución ao cuartel de San Fernando que temos aquí ao lado e sigue sin moverse absolutamente nada, estamos a falar da Unión do Miño do Gato que non sabemos nin se espera, non? Que se poida facer nada nesta legislatura ou a propia rotonda de San Eufrasio con as fontiñas da cal tampouco sabemos nada, non? Parécenos moi ben instar a terceiras administracións ou a segundas administracións para que fagan o seu traballo, pero calquera administración creemos que debe primeiro intentar facer o que ten encima da mesa, non? Sin que quite que tamén se siga solicitando ás demais, non? Igual que algúns defendemos que para que unha administración solicite axuda a outra para un proxecto, primeiro ten que ser capaz de gastar os propios cartos que ten na súa propia administración, pois o mesmo deberá ocorrer neste caso, non? En todo caso, pois visto, non, esta falta de proxecto que pode ter o Concello de Lugo e visto o abandono sistemático que ten sometido a Xunta de Galiza a provincia de Lugo e tamén tendo en conta a propia dinámica política desta institución, pois no caso da provincia de Lugo temos o que se chama a tormenta perfecta, non? É dicir, parece que estamos condenados ao subdesenvolvemento, a seguir sin que haxa ningún tipo de futuro para a provincia e a que os nosos mozos e mozas teñan que seguir marchando e non teñan ningún tipo de expectativa de levar unha vida medianamente digna na provincia. En todo caso, eu creo que, insisto, non vai ser por nós polo que non se inste a Xunta que faga isto, pero tamén que o Concello se poña as pilas e que se poña a traballar porque a cidade e a provincia necesita. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, bos días a todos. Bueno, lóxicamente estamos a falar dunha infraestructura importante para a cidade de Lugo, importante para a provincia de Lugo. Nese sentido, lóxicamente, tanto o Grupo Provincial como o Partido Popular de Lugo apoiamos este tipo de iniciativas. Aínda que ben certo que require un certo análise a moción presentada polo Partido Socialista. En primeiro lugar, pídese que se cumpra o compromiso publicado no seu día no DOGA, ese compromiso, lóxicamente, é a vontade da Xunta de Galicia cumprilo. De feito, agora mesmo está reunido o propio delegado da Xunta de Galicia en Lugo co representantes dos veciños desta cidade. Tamén é certo que se fala de que se asigne unha partida orzamentaria especial. Lóxicamente, neste sentido, chega tarde esta proposta do Partido Socialista, probablemente
ou irían falar á Federación de Veciños e os veciños de Lugo e tentan apuntarse algo a ese carro, pero, lóxicamente, o debate orzamentario no Parlamento de Galicia xa remateou e os presupostos da Xunta de Galicia para o ano 19 xa están aprobados de forma definitiva. Tamén é certo que este proxecto, tal como está, non require neste momento unha inversión inmediata para comenzar as obras, posto que está pendente, e esa é a intención da Xunta de Galicia para realizar durante o ano 19 os traballos previos á licitación desa obra, particularmente a nova licitación da avaliación de impacto ambiental que é imprescindible legalmente para levar a cabo esta obra e iniciar os procesos de expropiacións necesarios tamén para o mesmo. Por o tanto, o cumprimento dese proxecto non require un presuposto orzamentario excesivamente alto, senón cumplir esta serie de requisitos legais nos que a Xunta ten xa dada a súa palabra de involucrarse neste ano 19. Por outra banda, tamén o noso reproche ou o noso análise deste tipo de iniciativas que fai o Partido Socialista vai tamén na liña do que xa iniciaba o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, porque resulta curioso que aquí os socialistas de Lugo lle poñan sempre deberes con respecto ás infraestructuras a Xunta de Galicia, cando é a única administración que nos últimos anos leva apostando por as infraestructuras importantes que ten esta provincia e esta cidade en particular. Así, no ano 9, cando vostedes falan de accesos ao ULA, non recordan que o ULA era un edificio vacío que nin siquiera tiña equipamentos sanitarios. E o primeiro que tuvo que facer a Xunta de Galicia e o presidente Feijóo foi dotar ese edificio vacío que vostedes deixaron nun dos mellores hospitales de España. Hai outra serie de infraestructuras moi importantes tamén para esta provincia que non sei se saben que Lugo non as tiña. Un auditorio novo e moderno, unha autovía a Santiago, un centro de desenrolo de emprego e iniciativas de investigación como en Rozas, todas elas achicables únicamente á Xunta de Galicia. Por outro lado, cando vemos as administracións lucenses gobernadas por o Partido Socialista, só vemos incumprimentos, por o cal fai un pouco atención ese falar dos prazos e da xestión, porque vostedes son os reyes da xestión nefasta. Vamos a ver, vostedes son os que nesta provincia inauguraron residencias para maiores fai 4 anos e esas residencias 4 anos despois siguen sin abrirse. E levamos toda a legislatura falando de residencias e ao longo deste pleno volveremos a falar desas residencias que vostedes non son capaces de abrir durante todos estes últimos anos. E o Concello de Lugo, pois que decir do Concello de Lugo? Ademais das obras que xa se apuntaron por parte do voceiro do BNG, que nos poden decir da praia fluvial de Lugo, anunciada por o Concello no ano 11, da penalización da rúa Quiroga Ballesteros, da cobertura desa mesma rúa, da peonalización da Ronda, da Biblioteca da Piringalla, dos ascensores do Sagrado Corazón e de Fontiñas, da cesión de terreos para a Nacional Sexta con Alfonso X, obras e infraestructuras moito máis pequenas dun calado moito menor co que estamos falando, pero que en 10 anos os socialistas en Lugo non foron capaces de levar a cabo ningún tipo de xestión neste sentido, de ningún tipo de avance para esta cidade no Concello. Polo tanto, nós cremos que os presupostos da Xunta de Galicia para o ano 19 e para esta provincia e para esta cidade son importantes. É unha aposta decidida por unha provincia e por unha cidade. Aí van máis de 5 millóns de euros expresamente na sanidade desta cidade, no novo complexo da residencia, ou máis de 18 no ámbito do emprego e da investigación no polo de Rozas, ou mesmo na educación tamén pública, máis de 2,5 millóns de euros para o novo CEIP do Sagrado Corazón. Polo tanto, e resumindo, apostamos e apoiamos a reivindicación do cumprimento desta infraestructura. É certo que a Xunta de Galicia é a única administración que cree en Lugo e que está apostando por Lugo nas súas infraestructuras en todos estes anos, e, polo tanto, o que sí que confiamos é que neste ano 19 se faga este estudio de impacto ambiental, que imaginamos que é o que lle está trasladando neste momento os veciños de Lugo o propio delegado da Xunta de Galicia e, lóxicamente, unha vez feito este estudio de impacto ambiental, se inicien esas expropiacións e se chegue a levar adiante pois esa obra que é importante, efectivamente, e que razoablemente Lugo contará con ela. 3 minutos o vocero do Goberno. Todo tan razonable como
que esperemos 9 anos a que alguén decida facer o estudio de impacto ambiental. Todo razonabilísimo, moi comprensible, oiga, é moi comprometido cos veciños e veciñas de Lugo. Sí, señor. Moi sorprendente tamén que se lle achaque ao Goberno Municipal de Lugo os problemas co cuartel de San Fernando. Había un compromiso, claro, de dúas administracións. Unha era a Xunta de Galicia, de que iba a recibir o ben en disposición e construir en el, por en marcha en el, un museo da romanización. A Xunta de Galicia. Non sei o que ten feito, non sei se o voceiro do Bloque ou o do Partido Popular poden explicarnos se teñen avanzado algo en este sentido dentro da Xunta de Galicia, xa que os dous culpabilizan o Concello de Lugo. A praia fluvial non hai moito que descubríamos e se poñía de manifesto que o por sorte, ex-presidente da Confederación Hidrográfica desmentía, contradecía, discutía o que decía o propio Ministerio de Medio Ambiente do goberno de Rajoy, que era sobre a ubicación da praia fluvial. Non sei que praia fluvial pretenden tampouco os representantes do Bloque Nacionalista para a cidade de Lugo. Non sei se queren unha táboa a modo de trampolín sobre a que tirarse ou caer ao río, ou se queren unha praia fluvial con servicios, dotación, acceso e todo o demais. A ver se é unha ilusa idea que resulta moi atractiva na exposición mediática das redes, como aquelas trampas que o voceiro do BNG anunciaba como a panacea contra a velutina, e que os propios técnicos, expertos, universitarios e investigadores recomendaban, por favor, retirar ese anuncio e non facer caso dese modelo de trampeo, pois non só non actuaba con eficiencia contra a velutina, senón que poñía en risco outras especies. Non sei se falamos do desdoble de Duquesa de Lugo, que necesitou a súa financiación, que se teñen feitos os estudios os traballos previos e que agora se acude á licitación do proxecto para que poida ser unha realidade. Non sei se é tan criticable un ano e pico de tramitación para un desdoblamento como 9 anos de espera a que alguén decida vamos facer o informe de impacto ambiental. É absolutamente diferente. Ben, se falamos do ULA, señor García, se falamos do ULA, vostede saberá que quedaron os concursos en proceso de licitación para o equipamento do hospital e a gran decisión de Feijóo sobre o ULA foi retrasar a súa inauguración, a súa apertura, para que se alonxase o máis posible da memoria dos lucenses, que era un proxecto do goberno bipartito. E se falamos de residencias, vostedes saben moito e teñen moito que decir de por que algunha das da Diputación non está aberta. E na Deputación tamén sabemos de por que tivemos que ir ao rescate da Desarria despois de un período de xestión lamentable cando vostede era a máxima autoridade política dese concello. Foi alcalde na legislatura anterior. Quizáis de eso teña tempo para falar. Pero hoxe falamos da cidade de Lugo e falamos da Rolda Leste. Podíamos falar do ULA, que siguen sin ter moitos dos servicios que necesita. Sigue sen hemodinámica 24 horas. Ten medicina nuclear por unha donación, non por unha decisión política, por unha donación. Podíamos falar do auditorio. Os lucenses cumpliron. Onde está o equipamento? Onde está o equipamento? Eso sábeo a Xunta de Galicia, sábeo o Partido Popular. Podíamos falar do Plan Paradai, onde vai tamén desapareceu dos orzamentos, xa non é interesante. Por qué? Porque ese é o compromiso do Partido Popular con Lugo, da intermodal. Se quere, non o trouxen, pero cando queira, traigolle o acuerdo do goberno do PP de suspender a licitación, a execución do contrato para a redacción do proxecto da intermodal. O mismo do Museo da Romanización, que xa falamos, resulta que agora non hai consenso. Vía de altas capacidades
da costa norte, onde está, ou vayan á montaña e díganme un só dos investimentos que se fixeron na montaña. Estuvo outro día Feijóo, foi milagro que non visitase ningún, ou quizáis non tiña nada a onde ir sacarse a foto feito pola Xunta de Galicia. Polo tanto, eu creo que poñamos en valor a necesidade de Lugo de ter unha mobilidade, de ter un xestor, unha circunvalación de tráfico adecuada ás necesidades e á realidade dunha sociedade e dunha cidade moderna e non presumamos do que está feito tratando de botarlle a culpa aos demais precisamente do que non fixeron os seus, que é o que acaban de facer. 3 minutos, o deputado non escrito. Gracias, señor presidente. A verdade é que me alegra este pim-pam-pum que vimos tendo periódicamente en a ver quen demanda máis das outras administracións sin preocuparnos, obviamente, das competencias que temos nesta Diputación. Eu non tiña previsto intervir, pero dado que oín algunhas afirmacións por parte do voceiro do social-arribismo nesta Diputación, pois, como creo que algún dos temas que se tratan aquí habrá que discutilos no futuro, porque estánse botando culpas a administracións que non as teñen. Hai proxectos paralizados e actuacións pendientes que non dependen da Xunta de Galicia, que dependen directamente do grupo que goberna aquí. Pero repito que nos próximos meses darános, para non desviar o tema da Ronda Norte, que é un tema importante, unha demanda da sociedade de Lugo, eu creo que debía de ser asumida por aqueles partidos que gobernan independentemente no plazo ou no tempo que estén. Non pode ser que cando non estén non demanden nada e cando perden o poder pois estén demandando todo aquilo que se fixo. Eu creo que a Diputación actuou correctamente no tema do rato, estas medidas que se tomaron naquel momento ante o aumento da circulación que era volverá a ser extraordinaria. Neste momento non teño competencias para saber como se vai, vou me fiar do que dicen ustedes, demanda e pide que esa Ronda Norte se acabe. Pero mezclar churras con merinas e facer afirmacións que non se axustan á verdade tampouco me extraña, conocendo o grupo do que veño eu, porque a mentira, a manipulación e a tergiversación son os motivos básicos da actuación nestes 4 anos, inda que estemos en Navidad, pois non queda outra maneira que recordar que as afirmacións que se fan aquí ou fora de aquí hai que mantelas, porque que a verdade pode ir un por diante cando queira, que a mentira non. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos, o vocero do Benega. Eu, por si acaso non quedou claro, ninguén nega a necesidade de que se actúe nesta infraestructura, de que se leva adiante a Ronda Leste. Nós simplemente poñemos en riba da mesa as deficiencias que ten o propio Goberno Municipal de Lugo, que non leva adiante ningún proxecto interesante ou eficaz na propia cidade de Lugo e só se dedica, neste caso, a instar a outras administracións. Unha cousa non quita a outra. Nós estamos dicindo, a Ronda Leste, vale, perfecto, que a Xunta faga o que ten que facer xa dunha vez, pero tamén que a propia alcaldesa de Lugo se deixe de especular e saca adiante, cando menos, algún proxecto, que en 4 anos, cando menos, é o que se lle pide. E dicía, o cuartel de San Fernando non dixen que fora competencia do Concello, só dixen que igual que se insta a Xunta a isto, además usei a palabra instar, tamén se podía facer o mesmo, por exemplo, que temos ao lado para darlle unha solución ao cuartel de San Fernando. En canto á intervención do Partido Popular, non é aquí a cuestión nesta moción de poñerse a debatir o que afirma o outro partido da oposición, pero, dicir que Feijóo está facendo moito para a provincia de Lugo, vamos a ver, dos propios orzamentos, se sacamos o investimento en Rozas, que non se pode facer noutro sitio, porque Rozas coincide que está na provincia de Lugo, vamos a ver, os orzamentos que ten a provincia de Lugo deixa moito que desexar. No pleno pasado, aquí mesmo, además, creo que por unanimidade, aprobamos instar, que sabemos o efecto que tivo, instar a propia Xunta a que non elimine un profesor en Porto Marín, un concello rural. Eu creo que apostar por Lugo é apostar por o rural. Creo eu. Se o Goberno da Xunta se dedica a eliminar profesores nos colexios rurales para agrupar os nenos e as nenas
de todo o colexio en 2 únicos grupos, iso non é apostar polo rural, cando encima a matrícula non baixou dun curso para outro. Ou tamén aprobamos aquí no pleno pasado o de instar tamén, neste caso, aos Sergas a que non elimine un médico en Carballedo, que a súa vez, ao eliminar un médico, leva consigo a eliminación do consultorio do Castro. Eliminar médicos no rural non é apostar pola provincia de Lugo. Lugo non se entende sin apostar polo rural. Lugo non se entende sin que haxa un rural potente. E o que está facendo desde a Xunta é precisamente eliminar servicios de forma sistemática no rural. Co cal non nos veñan aquí a dicir que a Xunta aposta por Lugo porque é completamente falso. O que pasa a Xunta é que sabe que en Lugo, incluso axudado pola incapacidade ou polo tipo de goberno que hai no Concello e na Diputación, ten prácticamente, ou parecelle que ten os votos asegurados. Entón, tanto lle ten, vale, de acordo, pero non digan que aposta por Lugo porque non é certo, non? En todo caso, nada, insistir en que non nos opoñemos, ni moito menos, a que se estudie e se faga como é debido a esa ronda leste, pero, bueno, que se poñan as pilas desde o propio Concello tamén, como falta lles fai. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, simplemente para reiterar o noso apoio a esta infraestructura, como así consideramos que ten en mente para o ano 19 a Xunta de Galicia con respecto ao estudio de impacto ambiental desta infraestructura. Simplemente, señor Álvaro Santos, recordar que vostede tivo que adicarlle parte da súa intervención a defender desa maneira a nefasta xestión do Concello de Lugo. Por lo tanto, creemos que realmente e dicirlle tamén con respecto a ese apunte que sempre fai sobre Sarria, sobre o rescate á residencia de Sarria e demais, mire, chámalle rescate, non sei como lle chama as demás achegas e subvencións que esta Diputación fai en algúns concellos, porque se supón que para eso sirve, se nin para eso sirve, xa me dirá para que están vostedes aquí. Pero esa subvención que vostedes durante todos os gobernos, durante todos os anos do goberno do Partido Popular en Sarria nunca chegaron e que ora chegaron, simplemente tratouse de intentar, polo menos, que por primeira vez na historia unha alcaldesa socialista en Sarria teña unha residencia, un centro público de servicios sociais básicos co teléfono cortado por falta de pago. Eso foi o que tuveron que rescatar vostedes. E por último, xa para rematar, co importante é que estamos seguros de que a Xunta de Galicia apostará por esta infraestructura, que Sarria terá, que a provincia de Lugo terá, esta cidade terá nos próximos tempos avances importantes con respecto a esta infraestructura, e cos lucenses contarán con unha nova infraestructura, lóxicamente apoiados por a única administración que está apoiando esta cidade e esta provincia, que é a Xunta de Galicia. 3 minutos para rematar. O vocero do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. Para non faltar a verdade, non vai a ser, eu creo que todos estamos de acordo en que o segundo tramo da Rolda Leste non existe, verdad? Porque a ver se é unha mentira do voceiro socialista. Pero é que, ademais, non se pode mezclar, como todos din aquí, as churras coas merinas. Oiga, que en Lugo algún proxecto non se estea facendo, ten moito que explicarlo o BNG e o Partido Popular e outros. Cando non hai orzamentos non pode haber investimentos reais. E será difícil de explicar, pero é unha verdade sumarísima. Cando non hai orzamentos non hai investimentos reais. Eso terán que explicarlo vostedes, porque durante anos se sumaron á política de non deixemos facer para criticar que non se faga. Donde están na oposición. Onde gobernan, directamente non fan. 10 anos para que nos veñan a anunciar tímidamente un estudio de impacto ambiental. Non quero saber os que levarán construíla. Non quero saber os que levarán construíla. Evidentemente, reivindicamos e trasladamos aos compañeiros no Goberno Central a necesidade da Rolda Norte, pero eso non exime os responsables de facer a Rolda Leste, de desenvolver a Rolda Leste, ademais con unha diferencia abismal. É moito máis necesaria, é moito máis imprescindible o desenvolvemento da Rolda Leste porque se está sustituindo por un paseo que pola Rolda Norte, que evidentemente é necesario desenvolvela, pero que ten dúas vías que asumen que teñen capacidade para maior tráfico
que o ten o Paseo do Rato. Con lo cual, seguramente sexa unha realidade. E cando lle haxa que dicir ao Goberno Central que a Rolda Norte é unha necesidade imprescindible para Lugo, nós seguiremoslo dicindo. Porque o que facemos, esa é a nosa coherencia, dicilo hoxe e mañán e pasado tamén polas diferentes canles. Por lo tanto, alégrome de que saia adiante esta iniciativa, pero esperemos que sea unha realidade e que non sigamos sufrindo este desprecio. O ULA tiña un proxecto construtivo do Partido Popular do Goberno de Fraga no que non existía nin hemodinámica, nin medicina nuclear, nin radioterapia. E nós, o bipartito, modificou ese proxecto para que pudese albergalo. E nos primeiros orzamentos de Feijóo recortou 21 millóns de euros, que foi o que conlevou que non se pudesen implantar e habilitar eses servicios hasta pasados moitos anos. Polo tanto, despedíndome sin faltar a verdade, como sigue faltando a Rolda Leste no seu segundo tramo, pidamos que se faga, pero non con xestos, con obras, con actuacións, coas máquinas traballando e que o compromiso perdure máis aló de maio do 2019, porque estamos moi acostumbrados aos compromisos con fecha de caducidade que xustamente coincide con citas electorais. A ver se ese compromiso chega máis aló de maio de 2019, porque senón nós seguiremos reclamando, reivindicando e denunciando que a provincia de Lugo, a cidade de Lugo, está discriminada por quen ten a obriga de dotarnos de servicios, de infraestructuras e, en este caso, de atender o noso dereito á mobilidade como calquera outra cidade galega ou do mundo. Ben, debatida a moción, pasamos á votación. Votos a favor da moción? Unanimidade. Queda aprobada a moción. Cuarto punto. Moción do Grupo Provincial Socialista para instar a Axencia de Modernización Tecnolóxica de Galicia, Antega, dependente da Xunta de Galicia, a mellorar a cobertura de telefonía móvil nos concellos da provincia de Lugo. 6 minutos o vocero do Goberno. Moi bons días, señor presidente, señoras e señores deputados. Tamén aproveito a todo o mundo presente, o que nos siguen tamén por streaming, para felicitarlles unhas felices festas e un bo 2019. Neste sentido, pois, hoxe o Grupo Provincial Socialista trae unha moción para reivindicar un servicio público que ben en moitos sitios funciona mal ou mesmamente incluso non está funcionando, como é a cobertura móvil, o servizo de cobertura móvil, fundamentalmente na maior parte das parroquias do rural da provincia lucense, onde existen moitísimas deficiencias. Se preguntaránse por que traemos esta moción aquí, pois fundamentalmente por dúas cuestións. E quero ser breve ao mesmo tempo conciso. Por un lado, porque se ve no ano 2016 o señor Feijóo presumía de que a legislatura que daba comenzo por aquel entón ia ser a legislatura do rural. Está claro que algúns servicios básicos, como poden ser o servizo de cobertura móvil, incluso o despregamento da banda ancha, todavía non existen ou funcionan mal, ou a día de hoxe todos podemos constatar, moitos dos que estamos aquí, que somos en concellos onde gobernamos ou mesmamente somos concelleiros, que existen moitísimas zonas de sombra, co cal se ven de poñer en relevancia da importancia de dar este tipo de servicio de cobertura móvil en moitos concellos da nosa provincia onde non funciona como debera de funcionar. Ademais, é difícil comprar tamén o discurso do señor Feijóo cando este servicio esencial ou outros moitos se está a dar en precario en moitas das zonas onde realmente se precisa. Ademais, tamén convén que esa idea de fixar poboación hai que levar á práctica. Un desos servizos, como decía, é o de telefonía móvil, que para ben ou para mal chegou para quedarse nas nosas vidas dende fai algúns anos. Digamos que se ven o seu funcionamento é aceptable na maior parte das zonas urbanas, a medida que nos achegamos ás zonas rurais
pois ese servicio convértese moitas veces en deficitario, non? E que algo tan elemental en pleno século XXI non funcione ou funcione en precario, pois, de alguna maneira, debe de corrixirse con certa urxencia, non? Ademais, ter a día de hoxe cobertura móvil ou adoptar ou aceptar un despregamento de banda ancha vinculado, sobre todo, a chegar a internet para as zonas rurais, convértese nun elemento crucial incluso para o despregamento do propio tecido productivo, non? Carecer destas cuestións ou que funcionen en precario, pois a verdade que pode poñer en discusión que algún tipo de empresa ou crear novos negocios pois sexa limitado ou difícil. Como ben saberemos todos, o despregamento asumiu nos últimos anos a Axencia de Modernización Tecnolóxica de Galicia, Antega, dependente da Xunta de Galicia, en moitos informes ou moitas comunicacións que traslada a opinión pública, pois sempre di que o 94% da poboación galega está cuberta. Bueno, eso pode ser na teoría, sobre o papel, pode que eso sexa así, pero a realidade é moi distinta en moitos casos, non? Existe un traballo de campo no que se radiografía o grado de cobertura en moitos dos concellos da provincia é moi lonxe desa realidade, pois del pódense obter datos que din totalmente o contrario, non? O patrón que realmente se reproduce na maior parte dos concellos das comarcas da Ulloa, da Terra Chá, de Sarria ou de Lemos, é que se ven nas capitalidades dos municipios, cando menos un operador ten unha cobertura aceptable, o resto de operadores é inexistente, xa non falemos que cando nos achegamos a maior parte das parroquias. Esta situación agrávase na comarca da montaña e faise un pouquiño máis grave tamén se cabe pola proximidade á capitalidade naquelas parroquias do Concello de Lugo, non? Por eso consideramos que é importante facer unha aposta clara por dar este servicio básico a maior parte a todos os concellos da provincia de Lugo. Por eso apostamos que quen ten que facelo é a Axencia de Modernización de Galicia, que é quen estuvo levando o despregamento na última década. E tamén pensamos que non se lle pode privar a ninguén deste dereito adquirido e recoñecido tamén incluso pola Unión Europea como é ter información, ter cobertura móvil e ter acceso a unha internet digna. Por eso, pois, dende este Goberno apoiamos e defendemos esta moción. 6 minutos, o vocero de Benega. Ben, é algo parecido á moción anterior. Lóxicamente, eu creo que todos e todas que estamos aquí somos perfectamente conscientes dos problemas que hai ca cobertura digital na nosa provincia. Nos gustaría que eso non ocorrira e creo que tamén todos somos conscientes de que é imposible un desenvolvemento do rural se non hai unha cobertura axeitada tanto en telefonía móvil como o que é no acceso aos datos, non? É imposible, non? Se queremos que realmente se desenvolva a provincia de Lugo, ten que haber unha boa calidade, non? Un suficiente ancho de banda no que é a transmisión de información. Non só pasa, poñía exemplos o diputado do Partido Socialista no Concello de Lugo, os que vivimos en concellos ao redor de Lugo pásanos igual. En Outeiro de Rei hai parroquias onde incluso barrios que non teñen televisión, non teñen nin televisión sequera, logo non teñen acceso a ningún tipo de datos. En Begonte pasa tamén algo parecido, non? Co cal afecta a moitas concellos. Se nos alonxamos da capital, moito máis, non? Ora, isto tamén hai que velo desde o punto de vista que ten moita relación co que é a dictadura das compañías de telefonía. Estamos sometidos a unha auténtica dictadura dos seus consellos de administración. Por certo, consellos de administración integrados por moitos políticos procedentes tanto do Partido Socialista como do Partido Popular. Lóxicamente, con eses percales, é complicado que despois o goberno de turno faga leis que realmente obriguen as compañías a hora de darlles unha licencia para a súa actividade a que teñan a cobertura axeitada, non? É unha auténtica dictadura, igual que pasa cas eléctricas ou
cas empresas enerxéticas en xeral, a que temos que sufrir dado o sistema que temos neste Estado. Non? Insisto, todos estamos de acordo con iso e imagino que é unha moción, imagino que será aprobada por unanimidade, esperemos que sirva para algo, ainda que teño as miñas dúbidas. Non? Pero vou aproveitar, non tiña pensado, ocorriuseme agora, xa que estamos falando de novas tecnoloxías, e xa que estamos falando co diputado responsable deste tema na Diputación, home, pois aforrámonos un rogo e, de paso, pois instámolo a que faga algo co tema do rexistro telemático desta institución, donde eu creo que a mitade dos días é imposible registrar un documento de forma telemática porque non permite a plataforma o seu asinamento. Xa non vou a meter en que nos quiten o dereito, que nos coarten o dereito, como dice o deputado o diputado non ha escrito moitas veces, a poder acceder a unha plataforma que esteña en galego. Xa non vou meterme neso porque iso vai ser outro debate. Pero, cando menos, que os que temos dificultades ou non nos cae moi ben vir a registrar de forma física un documento ao registro da Diputación, home, que a mitad do tempo non podemos facelo por vía telemática parece un pouco exagerado. Cando noutras institucións eso non pasa, porque noutros sitios, noutras administracións, registro habitualmente documentos por forma telemática e non teño os problemas que teño na Diputación de Lugo. Co cal, que se poñan as pilas, insisto, instemos aos outros a que solucionen o tema do rural, pero de paso, e meténdose así que seña colándose un pouquiño, que solucionen tamén os problemas existentes no registro telemático da Diputación de Lugo. Terminou, non? 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Bos días a todos e a todas e a todos os que nos siguen por streaming. Felicitar as Navidades a todos os compañeiros e a persoas que nos siguen. Bueno, en principio, nós habíamos presentado unha emenda, non nos dixeron se aceptaban ou non. Nós estamos de acordo na base da moción, pero estábamos a Entega, a Xunta de Galicia, o Goberno do Estado, que tamén ten competencias, e as compañías operadoras. Non sei se o voceiro do Partido Socialista me parece que non dixo nada se aceptaban a emenda ou non. Despois. Vale. Bueno, nós, como dicíamos, estamos de acordo no fundamento da moción. No noso caso, votarémola a favor. Simplemente reseñar o que nos planteamos na emenda, que non só a Xunta de Galicia neste caso ten a culpa do despregamento da telefonía móvil e a banda larga, senón, como decía tamén o voceiro do BNG, señor Ferreiro, que tamén a dictadura que fan as operadoras á hora de desplegar os seus servicios tamén influye moito en que no rural, neste caso, teñamos problemas de cobertura. Non só en algúns operadores, prácticamente teñen coberto casi, eu falo no meu concello, casi o 100%, pero hai outros operadores que non cubren o total. Isto é un pouco porque pola dictadura que operan as operadoras. E ao mesmo tempo, neste caso, o Goberno Central, a través do Ministerio de Industria, Turismo e Axenda Digital, tamén ten competencias, sobre todo, agora que se está a desplegarse a cobertura de 5G, no cal influyen todas as administracións, neste caso do Estado e tamén a Xunta de Galicia. En principio, tamén facer unha reseña, porque a Xunta de Galicia, a través de Bantega, a falta destes problemas que hai de cobertura, está tratando de subvencionar, sobre todo, as empresas e autónomos do rural. Precisamente, no mes pasado, no 10 de novembro, sacou unhas subvencións que van dirixidas a empresas e autónomos aislados en zonas do rural, no cal les pode subvencionar proxectos hasta 20.000 euros para que teñan unha cobertura de hasta, polo menos, 30 megas. Isto é complicado, pero, de todas formas, eu sei polo meu concello que xa se subvencionaron varias empresas deste tipo, nos cales les está funcionando moi ben, e agora a Xunta de Galicia neste momento acaba de sacar, como dicíamos no mes de novembro, xa para cubrir estas deficiencias que hai no rural para a banda larga. Por esta intervención
non paso a palabra ao seguinte portavoz. 6 minutos o deputado non escrito. Gracias, señor presidente. Eu vou aproveitar tamén que o Miño pasa por Lugo para facer unha serie de reivindicacións relacionadas directo ou indirectamente con esta petición que se fai na moción sobre modernización tecnolóxica de Galicia. Estando totalmente de acordo con esa necesidade, sobre todo os que vivimos na montaña, na zona rural, tamén quixera recordar actuacións que dependen do diputado, supoño, de Tecnoloxía desta Diputación que está aquí sentado á miña dereita, como, a parte da firma de documentos que xa fixo referencia o portavoz do bloque, pois quería comentarlle que non se pode estar nin ter os veciños da provincia de Lugo media hora ao teléfono cada vez que se chama. Constatado diversas veces de chamar esta Diputación, exactamente teñen 30 minutos dicindo que está no puesto 3, no puesto 4, no puesto 18, córtase e despois hai que volver a iniciar esa chamada por teléfono. Entonces, eu creo que isto é algo que deben de tratar de solucionar, non por este diputado, que como xa estou incluso a ler aquí, pois chámanse, me mándaseme mensajes por parte do presidente que non respondo, será que non o teño no móvil, por algunha razón será, pero parece que é o funcionamento habitual. Despois tamén temos o problema nos concellos que temos convenio con esta Diputación da velocidade do móvil, porque, perdón, do móvil, un lapsus, da velocidade de internet nos concellos. Desde logo, sobre todo por funcionarios que son os que traballan con ese programa, con esa actuación da Diputación, é lamentable como se quedan colgados cada 2x3, cando teñen que estar incluso chamando aquí e mandando correos que non se lle resposta, e a verdade é que é un servicio que fai que concellos como o meu, non sei, nos outros, pois teñamos que recorrer tamén a plataformas privadas de internet e internet por outro lado para poder traballar con certa solvencia, con certa rapidez e con certa soltura nos concellos. E por último, ainda que hai algunhas cousas máis, fai anos, sendo diputado no Grupo Socialista, dedicámonos e gastamos unha cantidad importante de recursos nunhas pantallas de televisión que se colocaron nos concellos. Eu falei incluso con usted unhas cuantas veces a ver se había algunha maneira ou forma de poñelas a funcionar para que transmitan información da Diputación, dos concellos ou de quen consideren necesario, e a verdade é que se puxeron aquelas pantallas ali, non sei o coste, pero era moi elevado naquel momento. Creo que esta Diputación debía de tomar algunha medida para tratar de solucionar esos problemas. Estos son os problemas tecnolóxicos, a parte do que falaron antes, inda que no Concello de Becerrea, por parte de Telefónica, estáse a aumentar a velocidade e a facer unhas melloras que nos colocan na última xeración, pero, bueno, quizás somos un Concello puntual en ese aspecto, cosa que lle agradecemos á compañía Telefónica, pero o día a día e as actuacións diarias que ten que facer o Concello, moitos ciudadanos vense, pois, obviamente, obstruídas ou perxudicadas por non poder facer esas comunicacións telefónicas ca Diputación, por non poder funcionar nos concellos ca rapidez necesaria e lóxica no siglo XXI, como usted dice na súa exposición, para comunicarse entre administracións, e por iso quero que lle agradezo e que tome nota e que trate de solucionalas. Nada máis e moitas gracias, e tamén anunciar o voto favorable deste diputado. 3 minutos o vocero do Goberno. Bueno, está claro que nunca creen que unha moción na que se fala de cobertura móvil podría dar para tanto. Pero, bueno, alégrome porque me gustaría aclarar varias cuestións. En primeiro lugar, é certo o que vostedes din de que a competencia, do punto de vista do financiamento, lle corresponde tamén en parte ao Estado, co cal xa lle adianto que vamos a aceptar a emenda que propón o Grupo Provincial do Partido Popular, pero tamén lle digo que con esta responsabilidade que este grupo acepta esta emenda, se lembren, o que pena que non se lembraran do Goberno do Estado tanto como se están a lembrar agora cando gobernaba o Partido Popular en Madrid. Bueno, será, volvo a reiterar, que vostedes fan uso desa amnesia selectiva que tanto os caracteriza. Pero independentemente de eso, voulles decir que sí vamos a aceptar esa emenda. Despois, aclarar que, dende logo, a competencia máis aló do que faga o Estado co financiamento e o despregamento está levando a Axencia de Modernización
dende hai máis de 10 anos. É visible que existen zonas de sombra nesta provincia en relación ca cobertura móvil e que, cando menos, débense de subsanar. É moi difícil chegar ao 100%, pero co obxectivo de fixar a poboación dende logo, creo que hai que adoptar medidas con certa urxencia. De nada sirve poñer antenas para dar cobertura 5G se esas zonas de sombra siguen perdurando. E pois aclararlle algunha cuestión ao voceiro do BNG, xa fora desta moción. A sede electrónica parece que lle preocupa ahora, que cando estaban eles preferían o mellor meter as cousas en papel que a través da sede electrónica. Está funcionando perfectamente. Outra cousa que non saiba facelo, se quere despois subimos, explícolle como se fai. Ademais, quixera tamén aclararlle unha cousa ao señor Manolo Martínez. O tema da velocidade de internet, voulle facer unha por analoxía, algo parecido ao tema das carreteras, con mellores o entende o mellor. É dicir, non é o mesmo unha carretera de 6 metros que outra de 3. E quen lle dá a anchura da carretera, neste caso non é a Diputación. Elle, a operadora telefónica, de telefonía neste caso, e, por outro lado, tamén lle dá ese ancho de banda, quen lle dá, pois, dende logo, non é a Diputación. Hai unha serie de contratos suscritos, hai unha serie de cuestións, e no canto non se fagan eses desplegamentos de rede por parte da Axencia de Modernización, pois vamos a ter serias dificultades en mellorar os servizos. Os servizos están, é certo que a pantalla está colocada, tampouco, unha pantalla non creo que fora o gasto máis cuantioso dos proxectos que se teñen feito aquí, tampouco se preocupe, se quere, poñemos e ademais o que vostede quera, para que despois non faga denuncias que si na web poñemos cousas raras ou deixamos de poñelas. Non, valide vostede o contido que quere, que se quere salir vostede tamén o poñemos ali na pantalla, non hai ningún problema. Así que, sen máis, moitas gracias e voume ceñir un pouco o contido da moción, porque a moción é bastante clara. Nós o que pedimos é cobertura, mellora da banda ancha pos concellos da nosa provincia e calquera outra cuestión que sea susceptible de mellorar, sempre o vamos a facer. 3 minutos o vocero do BNG. Bueno, a verdade que non me esperaba esa resposta deste diputado concretamente, porque aparte é dos poucos que medianamente intentan resolver algo deste goberno, pero que me veña con esta faltada, incluso faltada ao respeto, porque se fora verdad que funciona perfectamente, non poñería un cartaz xa según entras, cunha advertencia en vermello, que poidera ser que en moitas ocasións durante bastante tempo non funciona o sistema de asinar e que o probe usted máis tarde. Se funcionara tan ben non terían que poñelo, digo eu, non? A parte diso, home, serei imbécil, serei tonto, pero eu creo que fago o mismo sempre e onta a noite, por exemplo, resistei sin problema. O xoves pasado tuve que vir aquí resistalo porque nin a noite nin pola mañá funcionaba. É que me parece unha auténtica falta de respeto dicir eso públicamente. Parece unha auténtica falta de respeto, senón un insulto. Eu creo que no que eu dixen aquí, en ningún momento lle faltei ao respeto a ninguén, nin insultei a ninguén. Fun bastante correcto. Bastante correcto. E pareceme, insisto, pareceme de verdad unha auténtica salida de tono, non sei a que ven e non sei por que xantou tan mal, porque é algo que funciona mal, simplemente, punto, que se millore. Algo terá que facer, para algo estará aí, para algo cobrará todos os meses. Para que se diga o que funciona mal, yo solucione, pero bueno, alá el, non? En todo caso, alá el, porque de verdad que isto é increíble, é increíble. Eu non atopo xustificación para dicir ou poñerse a dicir que a plataforma funciona ben. Non atopo explicación. Porque se pasa durante 24 horas, ou durante, neste caso, 14 horas sin funcionar, varias veces, pois non é, non sei, en fin, xa non sei que pensará, que cada que entre e velía o letreiro en grande, en vermello, que hai veces que non se pode asinar, que proba usted máis tarde, pero bueno, é igual. E aparece sempre, según entres, funcione ou non funcione. Xa te advirta antes de empezar que ao mellor non funciona. Bueno, vale, en todo caso, indo ao fondo do asunto, hai que ter en conta que aquí falouse que consideramos que o acceso á información de calidade era un servicio básico. Claro, como servicio básico, é unha cuestión de fondo, ademais, de posicionamento político. Ten que estar regulado. E aquí o problema radica en que se permite ou se dá licencias desde os poderes políticos que teñen competencia a empresas para que leven adiante un servicio básico sin que lle dé cobertura a toda a poboación.
Ese é o problema de fondo. E o que teríamos que actuar dun xeito contundente. É dicir, empresa de telefonía, quer usted funcionar como empresa de telefonía no Estado español, neste caso en Galicia? Actúe, pero entonces ten que garantir que todas as persoas van ter acceso a ese servizo. Ese non se pode dar, e punto, e se acabou. É que se poñan de acordo entre elas se queren para poder dar esa cobertura. Pero que non pode ser é caixa cidadáns de primeira e cidadáns de segunda. Caixa zonas onde as empresas poden instalarse sin problema ningún, porque teñen unhos datos suficientes para poder actuar, e haxa concellos que están condenados a que unha empresa que necesite unha línea DSL potente, un acceso a datos potente, non pode establecerse. Esa é a historia, ese é o que teñemos que estar falando aquí. Que temos que instar a quen sexa para que solucione este, totalmente de acordo, e temos que facelo con contundencia, pero non pode quedarse niso, e teríamos que facer outras actuacións para que cambie a política de fondo. E, dende logo, o da subvención ás empresas está ben, como parche, pero non é para nada a solución, porque hai veces que nin subvencionando se pode solucionar o problema. Nin solucionando, de ninguna forma. Co cal está ben como un pequeno parche, pero non soluciona o problema se non se ataca o problema de fondo. 3 minutos, o vocero do Partido Popular. Bueno, agradecer a que se haya aceptado a enmenda, porque, como dicíamos anteriormente, pois non só é responsabilidade, neste caso, de Antega, o organismo da Axencia de Modernización da Xunta de Galicia, senón tamén do Estado e das compañías. No que se refiere ao que dicía o señor portavoz do Bloque, o da subvención ás empresas, sabemos que non é a solución, pero, bueno, mentras non se desarrolle todo o plan de banda larga, de banda ancha e todo o problema de telefonía, pois é unha solución que moitas empresas, eu sei no caso do meu concello, sobre todo explotacións agrarias que teñan problemas de señal, pois que solucionaron o problema e hoxe poden estar traballando normalmente gracias a estas subvencións que lles axudan para o implantamento da banda larga ultra rápida. No que respecta ao da amnesia selectiva que dicía o señor diputado do Partido Socialista, bueno, iso tamén a teñen, está bastante asentada neles, porque anteriormente, como lle dicía o portavoz do BNG, o señor Santos, pois antes todas as mocións do Partido Socialista iban dirixidas ao Goberno Central de Feijóo e agora cambiaron. Agora van á Xunta porque gobernan o Partido Socialista, polo tanto, tamén a amnesia selectiva, neste caso, pois tamén lles afecta a ustedes. Nós, como dicíamos, agradecer que se nos haya aceptado a nosa enmienda e o noso voto vai ser a favor de dita moción. 3 minutos, o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Dice aquí o portavoz do Partido Popular, persoa que aprecio e sabe que yo digo sin acritud, ya está con cariño, pero bueno, xa que estamos a falar de modernización tecnolóxica, obviamente debemos de falar de todo do que afecta a esta institución. E aparte, ustedes teñen que entender que donde fan demandas de modernización tecnolóxica, nosotros aproveitemos que estamos na oposición para exigirlles esa mesma rapidez ou instalos a que cumplan tamén cas competencias súas. Parece ser que os problemas que temos dependen dun contrato suscrito que non sei, eu a verdade non o conozco, pero, bueno, os contratos pódense cambiar e se necesita máis velocidade, habrá que apurar, eu creo que Telefónica podría facelo e non o fai de forma gratuita, co cual, espero que quede nas súas mans o que o faga. Pedíame que funcionen as pantallas. Mire, non lle vou dicir a cantidad porque non a sei exactamente, se cuadra a intervención podían explicar, pero me dá má sensación, e eu votei a favor dese gasto, que salieron bastante caras. O resultado é que eses cartos, sean poucos ou sean moitos, están aí tirados, desde o meu punto de vista. E pois diceme que eu reclamo sobre a web. Reclamelle sobre a web porque me laminaron e fusilaron e me quitaron un currículum que, para ben ou para mal, político, personal e administrativo, está aí. Non sei quen foi o comisario político que fixo eso, pero, bueno, eu presentei o correspondiente escrito, ustedes rectificaron, aquí paz e despois gloria. Pero alégrome que haya dito, quizás foi un lapsus, decir que me poñen o que queiran na página web. Mire, sei que non foi usted,
Pero é que na página web teñen que poñer o que corresponda e o que lle pidan, porque xa me laminaron en fotos, sabe o que pasaba no régimen comunista, que aquel que non gustaba quitábase da foto. Publicaron boletins informativos do Partido Socialista, que non os fixo usted, donde Manolo Martínez, na foto que estaba, lamínano e córtano. Régimen comunista puro e duro, o sea que non me veña dando explicacións de que se portan ben, porque non, fan ben, fan ben, que xa non estou no Partido Socialista e, de verdade, nin quero estar. Nada máis e moitas gracias. Un minuto para rematar. Miren, eu non sei se nos portamos ben ou non, pero eu creo que facemos o que temos que facer, o que é responsabilidade de calquer goberno provincial. Vou aclarar unha cousa, porque aquí parece ser que ahora todo o mundo se ofende. O señor Ferreiro se ofendeu, non era nada personal, pero tamén lle quero puntualizar outras cuestións, é dicir, dixo vostede que era o único que parecía, non, aquí todos os meus compañeiros traballan, eso que lle quede claro, non só eu nin ningún outro, aquí todos estamos para defender os intereses dos nosos veciños, non só Pablo Rivera, porque isto non se trata de eso, trátase que dende o presidente e a cada un dos diputados estamos para facer o noso traballo. En concreto, teño que retirar tamén o que dixen, porque vostede onte, ás 22:40 da noite, presentou un escrito registrado correctamente na sede electrónica, o sea que tan mal non funciona, porque tamén era festivo. Entonces, a partir de aí, calquer cuestión que se mellore, pareceme moi ben. Pero, bueno, temos que quitar o debate, leválo hacia outro lado, cando estamos a falar dunha moción tremendamente interesante para os veciños da nosa provincia, para a nosa Señor Ferreiro, provincia, respete os turnos, faga favor, ande. Respete os turnos. Para a nosa provincia... Respete os turnos. Non o volvo a avisar tampouco. Eu creo que... Faga o favor de respetar os turnos como se respetou usted, vale? Dixo vostede mismo, o sea que... Bueno, pero é o que hai. Non se fade. Non volvo a avisalo, señor Ferreiro. O tema é bastante claro. Respete os turnos. Respete os turnos. Respete o turno que te toque. Non o volvo a avisar, van 2 veces. A ver, é que agora aparece no rexistro das cuestións que se sabe perfectamente. Bueno, eu creo que está suficientemente debatida esta moción, vese claramente cal é o obxectivo que se persegue, acéptase a emenda e creo que aquí todas as administracións que teñen competencia deben de facelo, porque é importante e é relevante tratar de mellorar esa cobertura móvil co obxectivo de que todo o mundo poda ter acceso a uns servicios públicos básicos, entre eles a cobertura móvil e internet. Así que moitas gracias. Ben, debatida a moción, eu pídolles que se axusten un pouco ao contido das mocións, non inventen cousas. Eu creo que teñen bastante con que debatir co sentido das mocións sin poñerse a discutir co sexo dos ángeles. Así que espero que tomen nota. Debatida a moción, pasamos á votación. Votos a favor? Unanimidade. Quinto punto. Moción do Grupo Municipal do BNG para instar ao Goberno da Deputación a que realice os trámites oportunos para converter o Mirador de Mondoñedo nun centro de inmersión lingüística. 6 minutos o voceiro do BNG. Hola, moi bons días. Con esta moción vamos baixar un poquinho máis ao mundo máis concreto e ao mundo máis real, porque normalmente falouse antes por parte do PP e do PSOE de que sempre se dirixen mocións ao Estado en función de se o PSOE ou o PP están no goberno do Estado. Pois nesta moción non vamos a ter ese problema. É un problema que existe en Mondoñedo e, curiosamente, pois aquí temos a máxima responsable do Concello de Mondoñedo e a titularidade dese edificio, o Mirador de Mondoñedo, é da Diputación e, curiosamente, aquí temos o presidente da Diputación. Entonces, hai que partir da base de que este problema pois podémoslo resolver aquí. Presenta a proposta o Bloque Nacionalista Galego e PP e PSOE e Bloque Nacionalista Galego. Eu creo que temos que chegar a un acordo con esta proposta. É un tema que suscita
moito interés entre colectivos e veciños de Mondoñedo, moitos deles hoxe aquí presentes e aos que lles queremos dar tamén a benvida a este salón de plenos. Somos coñecedores e coñecedoras casi todos da situación de deterioro continuo que leva o mirador de Mondoñedo, que vai camiño, creo, de facer medio século e que no seu día pois foi un local de hostelería e desde que rematou a súa última concesión hai máis dunha década e despois de que esta institución, a propietaria, o sacara a venta xa no 2011 quedando deserta ou non haber ofertas firmes, pois o único que se fixo foi ir paliando ese deterioro, incluso tapiando os ventanais para que ali non entrara naide a facer máis destrozos ou a roubar. Nós traemos unha proposta aí no punto de acordo, pero tamén queríamos facer unha reflexión ao respecto, que é a ver se todos conseguimos ter claro para que se vai a destinar. Non ten por que ser un uso só. Nós aquí propoñemos un uso que é un centro de inmersión lingüística. Pero, cando estamos falando dun edificio que levou moitos cartos públicos desde que está pechado, ahora mesmo levamos contabilizados 574.000 euros. Bueno, 274.000 dun obradoiro de emprego e outros 300.000 que están aí no capítulo 6 dos orzamentos que están consignados. Non podes, falabas incluso dunha segunda fase dun obradoiro de emprego, que podían ser outros 100.000 ou 200.000. É que non podemos seguir metendo cartos públicos sin saber para qué, gastando cartos de todas e todas. Por iso digo que, a ver, se entre todos conseguimos hoxe dicir de aquí, no, o Mirador de Mondoñedo vamos a facer isto. Este é o obxectivo que temos para o Mirador de Mondoñedo e a ver como se consiguen esos obxectivos. Eu creo que para chegar a un punto de acordo había que partir de aí. Despois, somos conscientes de que houbo máis ou menos unanimidade, creo que no Concello de Mondoñedo, todos os grupos políticos ali están pola labor de darlle un uso xa definitivo ao Mirador de Mondoñedo, así o acordaron xa no pleno de setembro de 2017, que instaron a Diputación de Lugo a que presentara a maior brevidade posible o proxecto definitivo de posta en valor do inmoble que garantiría a súa efectiva rehabilitación e tamén que o investimento económico preciso para tal fin sexa recollido nos orzamentos de 2018. Non foi así, está recollido unha parte, polo que entendemos, ao ver aí no capítulo 6, estes 300.000 euros, está recollido nos orzamentos de 2019. Nós o que propoñemos, porque sabemos que saliu tamén desas reunións que acertadamente se están facendo en Mondoñedo, esas reunións de participación cidadá, creo que saliu esa proposta de convertilo nun centro de inmersión lingüística. Por iso é o que propoñemos nós, instar ao Goberno de Diputación a que realice os trámites oportunos para convertir o Mirador de Mondoñedo nun centro de inmersión lingüística e que nas vindeiras fases de rehabilitación do inmoble se contemple ese uso. E para rematar, así, en liñas xerais, creo que todas e todos sabemos máis ou menos en que consiste un centro de inmersión lingüística, sabemos que tenen moitísima demanda. Eses centros en Galiza só existe un, existe outro en Navarra que é do Ministerio de Educación e Ciencia, curiosamente, pois a donde tenen presentado solicitudes tamén, non só desde Mondoñedo, senón de outros institutos de Galicia tamén, porque o que hai nos Peares, a parte de ser privado, pois está a tope de solicitudes e a tope de ocupación. Nós vemos que o Mirador pode ser un sitio idóneo pola ubicación que ten, porque eses centros de inmersión lingüística normalmente pois están apartados dos centros urbanos para que non haxa ningunha mezcla de idiomas
os alumnos e as alumnas pois se centren exclusivamente neso, que non é só estudiar, senón tamén para facer outro tipo de actividades. Estamos falando de inmersión lingüística en inglés, que creo que non o mencionábamos aí, pero creo que o entendemos todo xa. Xa digo, esta é a nosa proposta, que é unha proposta que non se nos ocorriu a nós hoxe pola mañá, ocorriuselle aos colectivos de Mondoñedo, e para nós entendemos que é moi interesante. Xa digo, e abertos a outras propostas que se fagan, porque nós entendemos que hai que poñer un fin para que vai ser destinado ese edificio para poder rehabilitalo en condicións e para non seguir con perdón da expresión, tirando cartos, dilapidando cartos. Xa sei que non é a intención nin do Concello de Mondoñedo nin da Diputación dilapidar cartos, pero aos feitos temos que remitirnos. Ana pico, 574.000 euros, e que non haxa nada no mirador non é normal. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Pois moi bo día a todos. Eu tamén empezo dando bo Nadal a todos os membros da corporación e a todos os que nos escoitan, felicitando a secretaria que é o seu primer pleno e que, ademais, como dixen, cando tomou posesión é a primeira muller que asume esta responsabilidade nesta corporación, o cual nos enche de orgullo o resto de mulleres que formamos parte delas, polo menos a min, e permíteme tamén que dé a benvida aos veciños de Mondoñedo, a José Luís, a Javier, a Ángel e o voceiro do BNG Eloi e o noso cronista oficial. Non sei se está a nosa voceira do Partido Socialista, que, como sabedes, é asesora nesta casa, que hoxe creo que é un pleno importante en donde Mondoñedo está presente. Moi brevemente, pero probablemente me faigan falta os 6 minutos, porque a historia do Mirador, polo menos dos últimos anos, esa negra historia e ben negativa, pois require puntualizar que se fixo no Mirador e, dende logo, correxir ou rectificar algúns dos datos que deu o voceiro do BNG, porque vou empezar xa por aí. No Mirador de Mondoñedo, dende o ano 2007, polo menos que esta voceira teña coñecemento en investimento, foron os 72.000 euros desta institución prácticamente. O resto dos 200.000 que vostede citaba son os gastos de salarios do Obradoiro de Emprego e os 300.000 que van nos orzamentos para o ano 2019. É dicir, creo que, ademais, froito dun acordo deste grupo co presidente que, tamén hai que dicilo, chega probablemente tarde e mal. Aló no ano 2007, o día de San Lucas, visitou o anterior presidente Besteiro acompañado do representante do Partido Socialista, membro do goberno, por aquel entón o señor Modesto, e sendo alcalde do Bloque Nacionalista Galego Orlando González Cruz, visitaron o Mirador e comprometeron públicamente que iba a ser rehabilitado e iba a ter un destino. Por aquel entón o goberno de Mondoñedo, eu tamén fun convidada como voceira da oposición a esa reunión, o goberno demandaba máis plazas hoteleras, non? Había en marcha un plan de dinamización turística e trasladábanlle ao goberno da Deputación a obligación de rehabilitar ese edificio. Dende o ano 2007 ao 2010 non se soupo nada máis. No ano 2010 o Grupo Provincial do Partido Popular visita a instalación, levanta unha serie de reportaxe fotográfico onde se vía un estado absolutamente penoso, en donde incluso se atopaban restos de animais falecidos dentro do edificio do Mirador. Fixéronse varias preguntas no ano 11, no ano 12, por ir resumindo. Naquel momento, como ben sabe o señor Veiga, o Bloque Nacionalista Galego formaba parte do goberno desta institución, e incluso, se non recordo mal, levando a área de turismo, a área tamén moi vinculada, sí, creo que sí, a señora Vega Buján era representante de turismo. No ano 14, vostedes no ano 11 chegaban ás eleccións, había que xustificar a ver que se podía facer co Mirador, sacan unha subasta que queda deserta, eso foi o que se fixo, resumindo moito, pero creo que dixen o máis importante, entre o ano 7 e o ano 11. Pasado o ano 12, fixemos varias consultas, preguntas e derivados, tampouco nada se soupo do Mirador, e no ano 14 este grupo leva unha iniciativa en donde pedíamos a implicación económica, orzamentaria, desta institución para rehabilitar ese edificio. Esa iniciativa sae adiante, foi concretamente o 28 de xaneiro do 14 e o 28 de outubro, aí vou facer un punto de inflexión, o Partido Socialista, o Grupo Provincial do Partido Socialista, presenta en Mondoñedo o que iba a ser unha idea estrela para resolver
a posta en valor do Mirador, que era un albergue de peregrinos. Esa iniciativa non tivo respaldo popular, de feito, calquera iniciativa que sexa un pouco alonxar os peregrinos do casco pois non era ben acollida nin pola Asociación de Comerciantes, nin polas asociacións de veciños, nin tampouco polos grupos políticos. De feito, tanto é así que o grupo que vostede presidía xa daquela emendou a proposta do Partido Socialista abrindo un pouco o uso desa instalación e exixía que, ademais de albergue de peregrinos, tiñan pacto de goberno, tampouco se correxían tan abertamente como vimos hoxe, pois pedíanlle que fora como un albergue da natureza, un albergue de ocio. Bien, en definitiva, dende o ano 2007, estamos no 2018, o que se invirteu no Mirador de Mondoñedo foi un obradoiro de emprego financiado pola Xunta de Galicia e nestes orzamentos que vimos de aprobar o mes pasado vai unha partida orzamentaria de 300.000 euros. Iso é todo o que se fixo hasta agora no Mirador. Como vostede ben dixo, teño a honrosa responsabilidade de presidir ese Concello. E como vostede ben dixo tamén, esta iniciativa que lle trasladaron dende o Grupo Municipal do BNG, que, por certo, explicaron no garaxe do anterior alcalde, xa yo dixen en privado e digo yo tamén aquí en público, calquer grupo político ten todas as instalacións do Concello a súa disposición para poder facer reunións abertas á cidadanía. Digo yo a vostede porque vostede tamén convocou aos veciños no garaxe do anterior alcalde e iso, como mínimo, queda un pouco incorrecto, non? Ten vostede todas as instalacións á súa disposición. Esa iniciativa non era tampouco do Bloque Nacionalista Galego. Como vostede dixo, dende fai unhos anos, dende que asumimos a responsabilidade de goberno, unha vez ao ano solemos reunirnos con todas as asociacións e facemos o que lle chamamos os encontros de participación ciudadana. E aí, algún das persoas o expuxo, non? Todo o mundo, Mondoñedo bota en falta, creo que hai unha débeda moi importante, tanto no Mirador como no Pazo de Donaire, desta institución, co que son bens do Mirador de responsabilidade indiscutible. No Pazo de Donaire, pois xa podremos, a mellor, ter outro debate. Aquí creo que debemos diferenciar dúas partes. Por un lado, a aposta reivindicadora de que en Mondoñedo se instale un centro de inmersión lingüística. Por suposto, ten o voto favorable do grupo que represento. No Concello aínda non se debateu porque teremos pleno o venres, pero xa lle adianto que esa idea parecenos ben. Despois non me critiquen e digan que quero levar todo para Mondoñedo, como dixeron aquí en moitísimas ocasións, pero dado que ven dun grupo político que non é o que eu represento, creo que, ademais, unha boa oportunidade para demostrarlle á xente que, precisamente, nesta sesión plenaria o espírito navideño hasta a fecha brillou pola súa ausencia, pois a ver se nesta moción, sin ningún tipo de acritud e con afecto, pois dicimos que queremos un centro de inmersión lingüística para Mondoñedo. Entón, vaya por diante que aí xa sabe que vai ter o voto favorable. A seguinte reflexión, que é o que convidaba a vostede antes de empezar esta sesión, é o seguinte. Vostede sabe como está o Mirador. Eu dixenlle varias datas, varias preguntas, varias mocións, pero a realidade é como está. Por certo, gustaríame, e xa o puxen na emenda, que o primer punto lle pedir ao Goberno que, por favor, polo menos protexa o investimento que se fixo nese obradoiro de emprego, porque caima a alma cada vez que paso polo lado e despois de ter toda a cuberta de madeira nova que se fixo no obradoiro, o teñan así que non son capaces nin taparlle cunha lona. Dito isto, xa que aproveitamos para falar do Mirador, pois creo que é o máis importante e o máis urxente, non? A partir de aí, creo que vincular a ubicación ou a posta en marcha dun centro de inmersión lingüística en Mondoñedo a que seña exclusivamente no Mirador é unha vinculación que nos perxudica a miña cidade, porque vostede sabe como está o Mirador e por moi rápido que vaemos. En primer lugar, os 300.000 euros non van a chegar para esa posta en marcha. Xa non vamos a entrar a analizar as posibilidades urbanísticas que ten aquel entorno, porque sabe que a orografía ten con moita pendente, hai unha zona, ningunha desa edificación reúne os requisitos de accesibilidade, pero, bueno, iso é un tema técnico que xa decidirán os arquitectos, non? Pero eu creo, sin que se desgote a posibilidade de que esa ubicación seña boa para ese centro, creo que se a aposta con esa necesidade que temos como a maioría dos concellos da nosa provincia de buscar iniciativas que dinamicen, que traigan xente, que poñan en valor pois non só o Mirador, sino a cidade en global, eu o que lle invitaría a que se meta dentro desas posibilidades, bueno, na emenda que lle aportei,
pode vostede corrixir ou engadir o que considere, pero que non nos obcequemos con que solamente o Centro de Inmersión Lingüística se pode poñer no Mirador, porque por moi ben que vayan as cousas, eso significaría que teríamos un Centro de Inmersión Lingüística en Mondoñedo dentro de 4 ou 5 anos. Non? Eu creo que nós que estamos aquí para intentar, sobre todo se estamos de acordo nun novo servicio ou nunha nova actividade, pois creo que, por un lado, deberíamos apostar por iso, en segundo lugar, que dentro dos usos que se poidan poñer no Mirador, pois que esteña ese, non? E incluso que se miren as posibilidades de que provisionalmente se ubique en outro lugar. Poido poñer, de exemplo, pois un lugar que foi, dende logo, tuvo unha trascendencia formativa para toda Galicia, pois, sen precedentes, como foi o seminario, non? Dito isto, pois, como xa sabe, nós non teríamos ningún inconveniente en apoiar, pero tamén me gustaría que se sumara a esa reivindicación, pois de pasar aos feitos, de que efectivamente creo que esta institución tan débeda como Mondoñedo e que agora, ademais, que se talaron os árboles que estaban pola parte de abaixo, cada vez máis o Mirador, pois realmente parece recordar o que foi, non? Vese xa dende Mondoñedo, hai posibilidades incluso de facerlle un acceso desde baixo, hai un proxecto con fomento de mellora de seguridade da Nacional 634 nos puntos kilométricos entre os que se encontra a ubicación do Mirador. Creo que non é por dirixirme ao Ministerio, pero indudablemente había un proxecto de case 4 millóns de euros de accesos e derivados que tamén poderían afectar a isto, non? Entón, creo que nese contexto poderíamos chegar a un acordo que sería non só bon para Mondoñedo, sino, evidentemente, para toda a provincia. 6 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente, para anunciar o voto favorable a dita proposta. Nada máis. 6 minutos o vocero do Partido Socialista. Moi ben, moitas gracias, señor presidente. Bo día a todos os presentes neste salón de plenos. Bo Nadal. Quixera tamén facerme eco das palabras da alcaldesa de Mondoñedo na súa felicitación á secretaria. Para nós tamén é unha satisfacción, non só para as mulleres, sino para todo o grupo, poder contar neste mandato coa primeira muller secretaria na Deputación Provincial de Lugo. É certo, como dicía o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, que poderíamos resolver aquí esta cuestión que fai referencia ao Concello de Mondoñedo. Sin embargo, nos creemos que isto debe de estar sometido ao criterio de aportación que faigan os veciños a través dos diferentes colectivos, e creo tamén, polas palabras da señora alcaldesa, que esta é a filosofía do Concello. Segundo entendo da súa intervención, pois isto incluso se someterá a debate no vindeiro pleno de Mondoñedo. Polo tanto, creo que esta cuestión que xa veu tratada de algún pleno de Mondoñedo, como aquí se falou, foi aprobado por unanimidade, non por máis ou menos unanimidade, sino por unanimidade en setembro de 2017, unha moción na que precisamente un dos seus puntos de acordo recollía que para o uso do inmoble estaban todos de acordo no turístico e que se descarte a exclusividade ubicación dun albergue de peregrinos. Isto era o que se recollía nese punto de acordo, que en xaneiro do mesmo ano, é dicir, con anterioridade, se reuniu a Plataforma Cidadá Comarca de Mondoñedo Unida nunha reunión para analizar o futuro do Mirador con diferentes propostas, que do texto desta asociación na que se recolle unha aportación, unha proposta, se mantén aberta a posibilidade do Centro de Inmersión Lingüística, pero tendo en conta tamén que a legislación vixente de entrada, e isto digo tendo en conta pola nosa parte, parece ser que non ampara esta posibilidade. Consideramos que é unha proposta interesante, pero non ten por que ser a única, e concordo plenamente coa alcaldesa de Mondoñedo que non se peche isto a unha única proposta. E tendo tamén en conta o que o BNG nos trae este pleno, a emenda do Partido Popular, é o único que vou a facer é anunciarlles a abstención deste grupo, e o facemos, ademais, cunha proposta para intentar que entre veciños e institución municipal en Mondoñedo se chegue a un acordo e nos trasladen a esta institución pois o que mellor consideren para ese concello. Xa lles digo
que pola nosa parte, por parte do Goberno desta institución, estamos completamente abertos a participar, a colaborar e a que se nos dé traslado por parte do Concello, neste caso, desa reunión que poidan ter, na que nós podemos participar, da mellor opción, do que se considere a mellor opción para os concellos, para os veciños de Mondoñedo, entendendo que o máis beneficioso debe de ser precisamente para eles, e tendo en conta, por suposto, sempre a legalidade vixente. De aí a nosa abstención, non o entendan como algo negativo, sino en todo o contrario, precisamente para provocar ou favorecer a búsqueda dese consenso, dese acordo imprescindible entre veciños e administración local no beneficio de todos os mindonienses, no que, dende logo, tal e como amosamos noutras ocasións, van a topar a este Goberno provincial. Moitas gracias. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, perdón. 3 minutos votación. 3 minutos o BNG, perdón. Sí, ben, para primeiro puntualizar unhas pequenas cousas sin ningún tipo de acritude. Señora Candia, o Bloque Mondoñedo reúnese con quen quere, cando quere, donde quere e como quere. Eu sinto moito que vostede seña unha alcaldesa que mire tanto polos veciños, pero tanto hasta onde se reúnen, hasta onde van ou onde non van. E o dato que lle deron é falso, non foi aí. É falso. Se non, pode preguntarlle aos veciños de Mondoñedo que están aquí. É falso. Infórmense mellor. Bueno, eu quero chegar a un acordo. Desde o Bloque Nacionalista Galego queremos chegar a un acordo. Mire, nós tiñamos un pacto de goberno, sí, nese ano en que emendamos unha moción do PSOE. Tiñamos un pacto de goberno co PSOE, porque estuvemos gobernando co PSOE. Un pacto escrito e público. Vostede ten un pacto co PSOE, pero non é escrito nin público. Claro, porque vostede pactou os orzamentos co PSOE. Vamos a ver ser un pouco serios. O Bloque Nacionalista Galego votou en contra destes orzamentos por diversas cousas, e máis o diputado non adscrito. E o Partido Socialista, lóxicamente, votou a favor porque eran os orzamentos dele. E vostede astúvose, según dixo, para facilitar a aprobación deses orzamentos. O seña que unha negociación tuvo aí. As emendas todas que fixo o Bloque Nacionalista Galego foron votadas en contra polo Partido Socialista e a súa abstención para que non pasaran. O señor, está claro que houve un pacto. E logo ese pacto, por que non o utilizan para sacar adiante o tema do mirador de Mondoñedo? A portavoz do PSOE agora mesmo acaba de dicir que se abstén. E se quen está no goberno mira para outro lado, é que usted non lle pediu nada ao señor Darío Campos ao respecto. Vamos a ver unha cousa. E falen claro, tanto o presidente de Diputación como a alcaldesa de Mondoñedo. Vais a transferir ao Concello de Mondoñedo o mirador? Fixo algunha xestión o Concello de Mondoñedo coa presidencia da Diputación eses días que anduveron negociando os orzamentos, eses días en que negociaron os 300.000 euros? Iso respóndamo despois. Agora estou no uso da palabra e usted falou 10 minutos. E os contei. O señor Darío deixoulle falar 10 minutos. Entón, agora vou falar 6 en vez de 3. Está ben, falou 10 minutos, contados. Contados. Entonces, vamos ao que nos interesa. As emendas que vostede fai, eu, se as transforma en emenda de engádega de sustitución, válenos perfectamente. Coincidimos perfectamente. Con eso, eu creo que, eu pido ao Partido Socialista que se sume a esta proposta. Porque senón salimos de aquí con moi pouca confianza, estamos grupos de oposición, non sei o señor Martínez, supoño que tamén votará a favor, creo que o acaba de dicir, pero desde o goberno esperar ao que diga o Concello de Mondoñedo, mira, é que temos aquí a alcalde, hai que ser prácticos, temos aquí a alcaldesa de Mondoñedo. E o Bloque Nacionalista Galego presentou esta mesma moción, vai levar esta mesma moción o venres, e a alcaldesa de Mondoñedo do Partido Popular ten maioría absoluta.
Eu xa sei que hai que respetar formas e iso, pero iso é darlle voltas ás cousas. Non estou dicindo nada, estou me dirixindo neste caso ao Partido Socialista, non xo estou dicindo a vostede. Entonces, home, faiga un esforzo para que saia unánime esta proposta. Oye, que hai que esperar 4 ou 5 anos, bueno, tamén esperamos 4 ou 5 anos por unha solución para o fío que non chegou. Tamén esperamos 20 anos pola autovía e ainda están agora co estudio informativo. 4 ou 5 anos moitas veces non é nada. Pero, bueno, xa digo, eu aceptolle se as transforma en emendas de engádega, totalmente de acordo, mas é razonable. Están ben razonadas e parecenme interesantes. E eu que teño que dicir, non cheguei nin aínda aos 6 minutos porque aínda me queda un minuto ao final. Non sei, eu algo teño é que deixolles falar casi sempre demais. E despois queixanse que os plenos fanse largos. Home, por Dios, deixelle falar a Elena, deixelle falar a todos. Nese aspecto non terán queixa ningún. Vamos, digo, 3 minutos o Partido Popular. Eu normalmente non me queixo porque os plenos son largos, sobre todo se tomamos decisións importantes como é o caso. Sí que é certo, e aí coincido co voceiro do BNG, que nos deixa un pouco desilusionados a non a implicación do Goberno, sobre todo porque é Goberno. Por certo posicionamento que xa me temía o non haber aquí ninguén do Partido Socialista de Mondoñedo, porque eu creo que era, dende logo, unha sesión importante e que, a priori, podía visualizar unha salida para o Mirador. Pero, mire, é verdade que este grupo adoptou unha posición constructiva para que esta institución tivera orzamentos. Con luz e taquígrafos, mal que lles pese. E tamén lle digo, volveríamos a facelo, porque creo que esta provincia xa sufreu bastante esta legislatura ou este mandato, dende logo, pois, tan incomprensible para os veciños e veciñas desta provincia, non? E creo que non debían de seguir sufrindo as consecuencias tamén dende o punto de vista orzamentario. Dixémolo en moitas ocasións que sin orzamentos non se pode resolver os problemas da xente. Cousa que deberían ustedes poñer en valor, porque deixa, ademais, entrever unha altura de miras e apartar un pouco o debate político e centrarnos un pouco na provincia. Que estes orzamentos do 19 teñan unha cantidade económica de 300.000 euros para o Mirador, se vostede fai unha lectura histórica dende o ano 2007, que debe facela, porque estuvo moito tempo dese período no goberno, sabe que nunca tanto diñeiro se destinou ao Mirador. E sabe tamén que vostede podría destinar non iso, moito máis. E non só porque lle pedira ao Partido Popular que lle pideu, sino porque tiña gobernando Mondoñedo un alcalde do seu mesmo grupo político que tamén lle pedira, ou eso decía. E cando vostedes, ademais, tiñan responsabilidade de goberno en moi poucos concellos. Tiñan diñeiro, tiñan proxectos e tiñan, ademais, o que era unha obligación, porque nestas anteriores debates criticámonos mutuamente que se nos dirixíamos ao goberno do Estado cando gobernaba Rajoy ou agora que goberna Pedro Sánchez ou se nos dedicábamos á Xunta porque goberna Feijóo. Aquí estamos falando dunha obligación que ten o propietario dun edificio que a maior parte dos alcaldes desta provincia estamos exixindo aos propietarios de inmobles particulares cando están en ruínas, que invirtan neles para a súa rehabilitación. Non é unha opción, é unha obligación. O único que invirteu a Deputación Provincial de Lugo no Mirador nos últimos anos, hasta que tuvemos algo que ver nos orzamentos, fíxose vostede, algo que vostede pon nun apartado negativo, pero deixeme que o poña en valor, foi en tapiar as ventanas. Xa non hai nada que levar, desvalijaron todo. As conducións non hai posibilidade de conectar enerxía eléctrica porque arrancaron o tendido. Non hai posibilidade de abastecemento de auga porque arrancaron toda a tubaxe. Iso é como deixaron o Mirador. Pero ese Mirador tiña un propietario que agora, que parece que nos poñemos de acordo, que parece que os orzamentos ten 300.000 euros para destinar cantidade insuficiente, tamén hai que dicilo, o goberno di que se abstén.
O Goberno di que se abstén, que isto non vai con eles. Pero non é que non vaya con eles porque o diga o BNG. Eu podría dedicar os meus 6 minutos a decirlle ao BNG que é incoherente, que cando puido rehabilitar non o fixo e agora que non aporta nada nin en Mondoñedo, refírome con responsabilidades de goberno, nin na Deputación Provincial, onde tampouco ten responsabilidades de goberno, agora pide que se faigan cousas, e cando podía facer non o fixo. Podía dedicar 6 minutos poñendo un montón de exemplos en donde se invertiron en outros concellos, pero non o faigo, porque creo que debo de poñer en valor que dunha maneira constructiva, xa non entro no do garaxe porque teño forma de documentarlo, pero tampouco é importante neste tema. Creo que o máis importante que debemos de trasladarlle a Mondoñedo e á comarca é que poidamos ter un centro de inmersión lingüística e o máis importante é que o mirador se vai a rehabilitar, a parte que técnica e urbanísticamente se poida rehabilitar. E non lle oculto. O mirador, igual que en Mondoñedo, estivo presente, claro, cando falamos dos orzamentos, porque ten que estar porque o mirador é propiedade da Deputación Provincial de Lugo. E non apareceu esa cantidade por casualidade. Agora, todo tamén hai que dicilo, porque a política é algo absolutamente provisional. Hoxe gobernan uns e mañá gobernan outros. O destino que se decida para ese inmoble debe ser un destino compartido entre todos, que é a mellor maneira de garantizar a continuidade. Os veciños teñen unha parte importante, e as asociacións, que en Mondoñedo hai un gran tecido asociativo bastante dinámico, todas as parroquias teñen as asociacións de veciños e asociacións culturais, que vostede vai moito por ali, ben coñece a nosa realidade. Pero, evidentemente, o diñeiro ten que poñer que non ten que poñer, que é a administración, neste caso, propietaria. Entón, eu agradezcolle e aplaudolle esa actitude de consenso. Reconducimos a emenda e poñémola de engádega e non de sustitución. E, dende logo, paréceme inexplicable, tampouco non lo van ter que explicar a nós, porque nese aspecto o Partido Socialista é bastante predecible, non? Esa postura de abstención. Creo que neste momento, chegado a 5 meses de rematar o mandato, xa non digo por case elección, sino digo por presentar balance, non? Por presentar balance do que se fixo por Mondoñedo, por presentar balance do que se fixo pola provincia. Creo que a 5 meses de chegar o momento de presentar balance, o Partido Socialista nun proxecto desta envergadura non se debe abster. Poder pode, que é como dice o Bloque Nacionalista Galego, todos poden facer o que queiran, con quen queiran e donde queiran. Pero creo que non é xusto como responsables propietarios dun inmueble, que non é xusto despois do abandono en que estuvo o edificio nos últimos anos, e que non é xusto porque vostedes saben que esta proposta que o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Popular acordan hoxe ven co consenso dos veciños, e ven, ademais, se se dá vostede a volta, pode consultalo porque parte deles hasta están detrás de vostede. Así que eu pídolle, senón que faiga un receso, que o faiga, que o consulte con quen vostede considere máis representativo desa cidade. Xa sei que seguramente non me vai a identificar a min, pero emude o voto dunha abstención por un voto favorable porque perden vostedes unha gran oportunidade de mandar un mensaxe de compromiso da posta en valor dese inmoble. 3 minutos, deputado non escrito. 3 minutos o voceiro do Partido Socialista. Ben, moi brevemente, porque eu creo que fun bastante clara na primeira intervención, señora Candia, o compromiso está en riba da mesa, a decisión é súa e dos seus veciños. Eu sei o que ten que entender deste voto de abstención. O máximo respeto á autonomía do Concello de Mondoñedo e os veciños. Vostede mesma na primeira intervención veu a dicir que iba a someter isto a debate, creín entender o vindeiro venres, se non estou eu equivocada na miña apreciación. Non obstante, quixera facer algunha aclaración. O Bloque Nacionalista Galego venlle de aceptar como enmendas de engádega estas dúas que presenta, e tamén quixera facer algunha aclaración a respecto desto, porque isto transforma completamente a moción. Eu entendo o seu celo como alcaldesa, que é lexítimo, ademais, debe de facelo, pero transforma a moción e desvía do espírito da conservación do mirador de Mondoñedo para conquerir un centro de inmersión lingüística para este Concello. Mire, no primeiro punto dos seus acordos propostos e aceptados por parte do Bloque Nacionalista Galego como enmendas de engádega, o día 2, se non fallan as nosas previsións, comenzarán as actuacións para o lousado
da cuberta. Polo tanto, ese punto, pois, para nós, xa está a marxe de calquera cuestión ou debate. E na segunda emenda que propón, no que di que a Deputación Provincial de Lugo e Concello de Mondoñedo de maneira conxunta soliciten un centro de inmersión lingüística para Mondoñedo. Isto é unha cuestión ben distinta do que é a reparación ou reconstrucción do mirador de Mondoñedo. Polo tanto, xa está abríndose a dúas cousas. E, ademais, nesto eu quero felicitar aos veciños de Mondoñedo, porque a verdade é que teñen unha alcaldesa que ten gran celo por levar diferentes cuestións para Mondoñedo, pero tamén é certo que sempre intenta desviar os debates hacia onde lle convén. E aquí vimos a falar do mirador de Mondoñedo. Na súa primeira intervención, señora alcaldesa, voceira do Partido Popular, vostede mesma dicía que non estaba claro poder realizar ese centro de inmersión lingüística en Mondoñedo. Polo tanto, ciñámonos a esa parte do debate. A nosa posición está clara. A nosa abstención é para favorecer, e insisto, para favorecer que veciños de Mondoñedo, grupos políticos de Mondoñedo e Concello de Mondoñedo nos traslade cal é o interés para o mirador, sin derivar isto hacia outras cuestións. Se hai que facer un centro de inmersión lingüística en Mondoñedo ou en calquera outro lado, eso será obxecto doutro debate. Aquí vamos a falar, como se veu a debatir, do mirador de Mondoñedo. E a eso é ao que nós dimos a votar unha abstención ata que vostede nos traslade cal é o interés do seu concello. Eu quixera tamén, visto o interese que cobrou a miña compañeira voceira do Partido Socialista en Mondoñedo, facer unha aclaración a respecto. É tan boa traballadora como tan boa veciña de Mondoñedo, e como todos vostedes saben, veciños e alcaldesa, Esperanza non ten familia en Mondoñedo, ela é de Mondoñedo, simplemente se desplazou a pasar estes días coa súa familia. De aí a súa ausencia neste pleno. Vostede sabe igual que a min que non ten familia en Mondoñedo, sino que a ten en Sevilla. Por iso hoxe non está connosco e aínda estando seguramente estaría cumplindo como fai sempre cas súas obrigas como traballadora desta casa, aínda que vostede sempre prefire referirse a ela como unha asesora. É moi boa traballadora, vostede sabe o ben, porque tamén colabora abondo en Mondoñedo. E, sin máis, decirlles, insistir en que o compromiso está en riba da mesa, o compromiso vai vinculado a cuestións económicas sempre, como vostede ben di, señora alcaldesa, e o noso está en riba da mesa. Agora ben, cando nos trasladen, cal é a decisión mellor para Mondoñedo e os seus veciños. Nese momento estaremos dispostos a vir novamente ao pleno e votar o que nos den traslado dos acordos de Mondoñedo. Moitas gracias. Un minuto para rematar. Ben, pois simplemente tamén para puntualizar unhas cousas. Eu díxome no outro pleno a señora Candia que me agradecía que me preocupara tanto por Mondoñedo xa nos outros mandatos. Bueno, pois seguimos facendo o mesmo, pero non só por Mondoñedo, senón por todos os concellos. Coincidiu así, non? Coincidiu que Mondoñedo a capital da antigua provincia de Mondoñedo, como dicimos sempre todos os mariñaos e mariñás, non? E mire, aí na emenda, no segundo punto, que a Diputación Provincial de Lugo e o Concello de Mondoñedo de maneira conxunta soliciten un centro de inmersión lingüística, aí non se especificou tampouco se a Xunta ou a Ministerio, porque podría ser o Ministerio de Educación do mesmo xeito que o Ministerio de Educación ten un centro de inmersión lingüística público en Navarra, porque a outra alternativa que vostede nos dá do seminario, ollo, aí poderíamos discutila, é un centro privado e religioso, tamén. Usted dice provisionalmente utilizar eso, pero bueno, aí terá que decidir o Concello de Mondoñedo, porque eu sallo de aquí coa idea clara e firme de que non vai haber transferencia ao Concello de Mondoñedo do Mirador. Esa transferencia teria que ir acompañada de cartos. Lóxicamente, a alcaldesa de Mondoñedo teria que pedir unha dotación económica, como se fai con calquer ben que traslada unha administración a outra. Lamentamos que iso non sexa posible. E despois, nese segundo punto, que a Diputación e o Concello de Mondoñedo soliciten un centro de inmersión lingüística sin condicionar a súa posta en funcionamento a ubicar no mirador, tendo en conta o deteriorada que se atopa esta infraestructura.
tamén teria que haber un estudio técnico que descarte a posibilidade de instalarlo no mirador, non porque a corporación ou a alcaldesa de Mondoñedo se lle ocurra. Isto terá que haber un estudio dicindo que ali non é posible, porque nosotros tampouco nos vamos a aventurar a dicir que é totalmente posible ao 100% instalar ali o centro de inversión lingüística. E nada máis. Se me permite só unha consulta, presidente. Non sei se hai algún inconvinte en que o propietario pasara a ser o Concello se solicita a transferencia ao Concello coa súa partida orzamentaria. Ten algún inconvinte en que sexa así? Ou por que insistiu nese punto? Vale, perfecto, pois aclarado. Ningún inconveniente. Ben, para rematar, bueno, quero decir 2 cousas. Primeiro, unha que está contratado a coberta de, do mirador, do parador, eso está contratado, e según os técnicos me dixeron que empezaban o día 2, eu creo que o compromiso do goberno sí que hai con isto. Eu creo que, nese aspecto, o mellor compromiso co que sale no boletín non hai en ningún lado. Nese sentido, creo que o compromiso por parte deste goberno sí, e abstenémonos no sentido que dice a diputada de que eu creo que ten que ser o Concello ou os veciños de Mondoñedo que decidan o que queren facer con ele. Eu iso sí que teño claro. Creo que se aceptan a emenda por parte do BNG, entón votamos a proposta que as emendas... Señor Engádega. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada a proposta. A moción. Sexto punto. Moción do Grupo Municipal do BNG para instar a DIF a que saque a vía do tren do centro da vila de Parga. 6 minutos o voceiro do BNG. Ben, antes de nada, referíndonos ao punto anterior, en todo caso, pedirlle disculpas ao señor presidente por ter intervido fora do meu turno. Non é a intención deste voceiro facelo, creo que, se me equivoquei a primeira vez que o fago, espero que non volva a repetirse e cinguirme exclusivamente a falar cando me toca falar e, en todo caso, contestar as distintas intervencións no meu turno de palabra. Bueno, dito isto, indo xa a propia moción... Aceptadas as disculpas, Sabía que non iba a ser de outra forma. Bien, pero tamén é certo que non acostumbra a facelo, Vale, e indo xa a cuestión que nos levou a traer esta moción, a verdade que ten bastante que ver cas 2 primeiras que falamos aquí. Trátase, seguindo na mesma liña, de cal debe ser ou cal ten que ser ou como ten que ser a liña de actuación política das distintas administracións cara á provincia de Lugo, provincia, como todos e todas sabemos perfectamente, eminentemente rural, non? Como ten que actuar unha administración cando toma unha decisión política sobre algo que afecta a ese rural da provincia de Lugo, tendo en conta que algúns creemos que non hai futuro para a provincia se non se apoia, se non se ten en conta o que é as necesidades do rural a hora de levar a cabo decisións políticas. Aquí estamos a falar dunha infraestructura tan fundamental para o desenvolvemento de calquer zona, de calquer comarca, de calquer provincia neste caso, como é o ferrocarril. Estamos a falar do ferrocarril terceiromundista que temos na provincia de Lugo. Hai unha cuestión que é innegable que neste momento para ir dende Monforte a Coruña ainda temos que seguir, ainda hai que seguir cambiando a locomotora en Monforte porque debe ser das poucas vías, dos poucos tramos de vía que existen que aínda non están electrificadas. Estamos a falar tamén dunha pequena vila, neste caso rural, onde existen 3 pasos a nivel onde as persoas e os vehículos teñen que convivir ao mesmo nivel, á mesma altura, co que é o propio ferrocarril, cousa que é totalmente creo que neste momento inaceptable, non en pleno século XXI. É dicir, é máis un deseño de ferrocarril do século XIX que do século no que estamos xa rematando a segunda década, insisto, como dicía antes, do século XXI. Eso súmase a cuestión, a propia política que ten a DIF en canto ao ferrocarril, dicía o meu compañeiro nunha moción que se tratou hai uns meses, onde unha persoa podía recorrer en Cebe todo o norte da provincia sin que ninguén se dirixira a ela para pedirlle o billete. Exactamente o mesmo pasa neste caso. Unha persoa pode coller un dos 2 trens que paran en Parga, en Guitiriz ou en Rábade, ou en Bamonde,
é ir a Lugo e volver sin que ninguén se dirixa a él para nada para pedirlle ou para venderlle o billete. Logo, claro, venos a Adif cas súas cifras de viaxeiros e de grandes perdas que ten o transporte de viaxeiros desa vía férrea, que é verdad que as ten, pero tamén é verdad que as ten por a propia incompetencia do propio Adif. Vale, en todo caso, estamos de acordo todos e todas de que é necesario sacar o paso a nivel, eses 3 pasos a niveis que existen na vila de Sarria. O que non estamos de acordo, tanto, neste caso, BNG, facéndonos eco da propia opinión que teñen os veciños e veciñas de Parga, é que iso se faga a costa de dividir esa vila en dúas completamente illadas unha da outra. De que iso se faga a costa de darlle o tiro na nuca, por dicirlo unha maneira, as dúas feiras mensuais que se celebran nesa vila e que son un dos poucos motores económicos que lle queda á propia vila e á propia comarca de Parga. Se se leva adiante este proxecto, significaría meterlle un doble valado á vía a ambas marxes que quedaría completamente aillada unha parte da vila con outra. E máis, como pasou, por exemplo, en algún bairro de Guiteriz, iso levaría consigo a que os veciños, antes ou despois, algún veciño, cortara a propia valla e se dedican a pasar igualmente cruzando a vía, co cal aínda, no canto de solucionar un problema de seguridade, estaríamos incrementando, non? Co cal, de todo o punto de vista, é totalmente inaceptable esa solución. Por certo, que non é a primeira vez que a Adif propón isto, senón que xa fixo en outras ocasións co mesmo resultado de rexeitamento da propia poboación de Parga. Dende o BNG, facéndonos eco, como dicía antes, do que opina a maioría dos veciños da zona, creemos que a única solución posible é sacar esa vía da propia vila. Facelo, neste caso, creemos, logo os técnicos dirán o que creen máis oportuno, que a solución sería sacala pola parte norte da vila, co cal incluso se acortaría o propio traxecto e faríamos as dúas cousas. Por un lado, sacaríamos o que é os pasos a nivel, co cal incrementaríamos a seguridade, e, por outra banda, non só non dividiríamos a vila, senón incluso facilitaríamos que se compactara aínda máis, que a uniríamos, por decirlo de alguma maneira. Co cal, parece-nos que a solución máis oportuna é que o que é, que creo que deberemos estar todos de acordo en solicitarlle a Adif que tire por esa vía, que faga o investimento necesario e que proceda a sacar a vía do tren pola parte norte da vila. E para a primeira intervención non vou dicir nada máis. Seis minutos, diputado non escrito. 6 minutos o portavoz do bloque do PSOE. Moitas gracias. O Partido Socialista vamos a apoiar esta proposta, o que non significa que non queiramos expor diferentes matices respecto á mesma. Porque o que non se poden é construir os relatos, os discursos e a historia sobre o que nos interesa para sostelos, senón sobre o que realmente é e o que realmente está pasando. Parga está dividido polo tren. De feito, Parga naceu dividido polo tren, tal como o conocemos na súa conformación actual. Non naceu ali mismo, naceu uns metros máis arriba, o que é o pobo de Parga, uns centos de metros máis arriba, e coa chegada do ferrocarril foise asentando a poboación en torno á vía do tren, porque en torno á vía do tren chegaban as oportunidades, chegaban recursos, chegaban soldados, chegaban moitísimas cuestións. Se Parga non estivese dividido pola vía do tren, non estaríamos falando de 3 pasos a nivel, que son os 3 puntos nos que con vehículos ou con peóns se pode cruzar de un lado cara ao outro do pobo, do lado de Friol cara ao lado de Guitiriz, ou do lado de Guitiriz cara ao lado de Friol. Agora mesmo pódese cruzar a pé por onde tiña o taller das bicicletas o Toñé, polo centro da vila onde estaba a Caixa e a Lolita, ou polo parte do campo da feira onde tiña o almacén o Pito. Pero son os 3 puntos polos que se pode pasar. Da farmacia por Recreo non se pode pasar sin dar volta, e da casa de Moeche por Serafín tampouco sin saltar o desnivel que hai na vía. Esa é a realidade do que hai en Parga.
Hai tres puntos polos que se pode pasar. Que a DIF fai un proxecto que non nos satisfai a ninguén. Esa é a realidade. Non nos satisfai a ninguén. Por que? Porque significa transformar dun xeito radical a evolución ou o funcionamento do tráfico das persoas e dos coches. Con que filosofía ou con que mentalidade? Suprimir os tres pasos a nivel. Tres pasos a nivel nos que houbo mortes, nos que houbo accidentes, nos que houbo episodios moi dramáticos e que foron un problema de seguridade. Eu ainda lembro de pequeno, cando se pasou do guardabarreiras ao sistema actual automático, tamén había que empregonaba polos bares de Guitiriz que eso era unha catástrofe, que quen iba a mirar mellor pola seguridade que o guardabarreiras, que tiña oído, que tiña ollos e que sabía que horas pasaban o tren. Bueno, pois reducironse os sinistros. E hoxe a xente sabe que ou non funcionan as vallas, pero funcionan os semáforos, ou que polo menos hai unha advertencia de seguridade cando levantan dun lado e do outro están baixadas, que ten pasado alguna vez. Con lo cual, tampouco obviemos esa mellora na seguridade que se pretende coa supresión dos pasos a nivel. Buscando unha solución que, o gallá, poida ser máis axeitada, pero cunha realidade que nos está encima, que é a obriga de suprimir os pasos a nivel. Non é unha vontade, non é unha intención, é unha obriga que ten que asumir o ADIF, que ten que asumir o titular das vías de tren. Esa supresión dos pasos a nivel en todos os lugares. Para a Parga fixo un proxecto. É verdade que xa tiña feito outro. Agora, non se pode, pois, como digo, tampouco demonizar todo. A alcaldesa de Guitiriz fixo unha xestión moi importante. Dirixirse ao ADIF para conseguir que o proxecto fose exposto aos veciños. Alguén politicamente pretendeu de vincular a alcaldesa de Guitiriz co proxecto. Absolutamente falso. O único que fixo foron as xestións para que esa reunión que se produciu en días pasados fosen unha realidade. Xestións que tiña iniciado con anterioridade e que non deron o seu froito hasta que, hai que dicilo así, cambiou o goberno. E con un goberno do Partido Socialista conseguiu que eso fose unha realidade. Agora, o proxecto non ten sello político, non ten sello político nin do PSOE, nin do PP, nin do Bloque, nin de Ciudadanos, nin de ninguén. É un proxecto con un sello técnico que busca unha alternativa con viabilidade no plano da seguridade e no plano construtivo para suprimir os tres pasos a nivel que hai. E se houvese un sello político que poñerlle, sería o de quen gobernaba en Madrid cando se redactou o proxecto, que era o Partido Popular. Pero hasta non creo eso. É verdade que si se conseguiu esa reunión e os veciños trasladaron aos técnicos responsables do proxecto de ADIF a súa postura. É verdade que ninguén tampouco invitou aos veciños a asumir a responsabilidade que se puidese derivar de un accidente por non executar esta actuación. Deso non lles fala ninguén. Eso que asuman outros, non? Os veciños vamos a contarlles o que nos parece, o que sona ben agora, e despois eso. Pero, bueno, hai outras alternativas. Alternativas que teñen pouca viabilidade. Eso hai o que dicir con franqueza aos veciños de Parga. Un investimento de centos de millóns de euros para desdoblar a vía é moi improbable que se faga a curto ou a medio prazo, independentemente de quen goberne en Madrid, independentemente de que goberne o PSP, de que goberne o PSOE, de quen goberne, é moi difícil que o ADIF, coa carga económica que ten agora para asumir a rede de ferrocarriles como está, pois pode desenvolver ese proxecto. O gallá sea certo e o gallá valoren unha alternativa que sea posible. Oiga, digámoslle tamén aos veciños de Parga a verdad, que desviar a vía do centro do pobo posiblemente conleve consigo que nunca máis vai a parar un tren en Parga. Foi a alcaldesa de Guitiriz a que promoveu diferentes iniciativas e diferentes viaxes reivindicativas de maior frecuencia e maiores paradas de tren en Parga como medio de transporte, sobre todo cara a Lugo, e incluso cara a Guitiriz,
das persoas de esa vila e, sobre todo, das persoas maiores, porque non se pararon a pensar na frecuencia de autobuses que ten Guitiriz con Lugo, pero é prácticamente inexistente e absolutamente inoperativa para as necesidades que poida ter de desplazamento de traballo ou de xestión ou de ocio, tan siquiera calquera veciño ou veciña de Parga. Sacar a estación do centro de Pobo, probablemente conleve sacar a estación de Parga e nunha perspectiva na que hai 40 anos ninguén pensaba que non iban parar os trenes en Parga, hoxe ao mellor pensamos que nunca máis van a volver a parar e dentro de 20 ou de 30 anos ou 15 hai unha solución tecnolóxica que fai que poidan parar os trenes en Parga, con lo cual eu creo que isto hai que adoptalo con unha madurez e cunha reflexión un pouco maior que a que se lle está dando. Non obstante, facer esa supresión dos pasos a nivel, pois probablemente teña un impacto na imaxe, na percepción que os veciños e veciñas teñen sobre a súa propia vila, que non sea o máis axeitado e, polo tanto, nos vamos a apoiar esta proposta, pero non queremos facelo sin advertir da realidade que é Parga, que é un pobo atravesado pola vía do tren, xa que medrou en torno á vía do tren. Non nos enganemos. Parga medrou así. Non existía así e un día desplegaron unha vía, nin se chega con unha vía en rollo e se desplega por donde se queira. Alédame que polo menos plantexen a situación do desdoblamento. Non sei se marcan o trazado, é que aquí non se ve, pero era ben ter un mapa para ver tamén por onde vai o trazado, porque esas cuestións, aunque obedecen ao ámbito técnico, en plano é moi fácil dibujar. Cando non é en plano non é tan fácil construir. Pero vaya por diante ese noso apoio a esta iniciativa para ver se a DIF busca outra solución que poida mellorar a alternativa proposta para a supresión dos pasos a nivel de Parga, pedindo que se lle explique con franqueza aos veciños e veciñas as consecuencias que poden ter unha ou outra decisión. 6 minutos o Partido Popular. Sí, señor presidente, señora secretaria, señoras e señores deputados, funcionarios, telespectadores que nos siguen, moi bo Nadal e ventureiro ano 2019 para todos. Creo que todos os aquí presentes e máis os que vivimos en povos, vilas ou concellos atravesados polo ferrocarril, pois coincidimos na importancia que tuvo o ferrocarril na nosa recente historia. Concretamente, podemos decir que posteriormente á Guerra Civil e durante o século XX, pois a maior parte dos povos desenroláronse ao carón das vías do ferrocarril, un desenrolo económico, social e, ao mesmo tempo, axudaron a vertebrar o noso territorio. Lóxicamente, coa chegada da automoción e do uso dos vehículos, dos coches, pois disminuiu o uso do ferrocarril. Pero vilas como a de Parga, pois, lóxicamente, ao carón desa vía, pois, desenroláronse, como ben se dixo xa noutras intervencións, a ambas as dúas marxes, non? Lóxicamente, debemos priorizar a seguridade, non? E se en anteriores etapas os vehículos que atravesaban esa vía eran moito menos, hoxe o transcurrir e utilizar os vehículos de automoción, ou concretamente os coches, ou atravesar por eses puntos, si temos máis riscos, tanto os que van en esos vehículos como os fan a pé. Si ben se mellorou moito a seguridade, pois si temos que tender a mellorar ese tipo de seguridade, non? Non acontece só no Concello de Guitiriz, sino noutros concellos tamén, como Rábade e Begonte, no que tamén se levaron a cabo ese tipo de infraestructuras e ainda están pendentes polo rexeitamento tamén da población en canto ás infraestructuras que pretendía desenrolar a DIF. Para
con respecto á intervención do señor Santos, para non ser, ou para vostedes apoiar esta moción, parece máis ben que vostede pai deste proxecto, pois se fai unha defensa importante do que pretende facer a DIF. Supoño que ten que un pouco que ver coa mala xestión ou a falta de capacidade de liderazgo e de xestión da alcaldesa de Guitiriz, precisamente do Partido Socialista, que, vendo un pouco o que se lle ven en riba e tendo en conta a cita electoral que se está chegando, pois, lonxe de poñerse a favor de Adif despois de ter unha xuntanza cos veciños, precisamente despois de que xa obtuvera o Partido Popular, que tuvo que ser quen tomou a iniciativa, precisamente o portavoz do Partido Popular no Concello de Guitiriz, Xosé María Teixido, que tuvo que reunirse cos veciños de Parga para explicarlles cal era o proxecto que pretendía desenrolar ali a DIF. Posteriormente se sumou o BNG a este tipo de reunións tamén informativas, que é algo que tería que liderar o alcalde, pero precisamente por esa falta de capacidade e de liderazgo, e que o que é máis grave, de defensa dos intereses dos veciños, que o que para iso nos elixen os nosos veciños, pois, lóxicamente, vendo a problemática e a oposición que así lle testemunharon os veciños do que realmente querían e non querían para a vila de Parga, pois, lóxicamente, teñen que recuar vostedes. Nos vamos a apoiar esta moción, porque así o fixemos tamén, o fixo o Partido Popular no Concello de Guitiriz no recente pleno, e porque estamos de acordo que hai que mellorar a seguridade e todos os proxectos que se leven a cabo para eliminar este tipo de pasos a niveis se teñen que facer sempre co maior consenso posible e sempre tendo en conta a opinión dos veciños. E, lóxicamente, fai vostede esa defensa do que podría ser e podría repercutir, pero que é mellor que os veciños de Parga para saber se lles interesa ou non ese tipo de infraestructura e calquera outra iniciativa que poida plantexar a DIF para solucionar ese problema. Nada máis por esta primeira intervención. 3 minutos o BNG. Ben, primeiro agradecer que parece que se vai aprobar por unanimidade, á espera do que diga o diputado non escrito, pero, bueno, no caso do señor Santos, que lle agradecemos que quede claro que é da zona e que conoce ben a Vila de Parga, non o poñemos en dúbida, sabémolo perfectamente, que coñece incluso mellor que a nós, seguro, a zona, pero, bueno, para votar a favor, a verdad que os peros foron mayúsculos, non? A ver, a seguridade é o primeiro sempre, sempre. E que hai que eliminar os pasos os pasos a nivel, eu creo que estamos todos e todas de acordo, sin lugar a dúbidas. Que a vila creceu ao carón a ambas marxes do ferrocarril, seguro, e que hoxe está certamente dividida polo ferrocarril tamén. O que dicimos nós, simplemente, é que non vai mellorar a seguridade, pero que ao final a xente vai cruzar a pé por onde non debe cruzar, e que ese proxecto que hai encima da mesa vai dividir aínda máis a vila, pero moitísimo máis. A parte a propia imaxe e a percepción de ter un valado no medio un doble valado no medio da vila que se paren en dúas completamente, non? Eso está claro. Bien, e o que tamén me parece un pouquiño, cando menos, cuestionable, eu non nomei aquí para nada a alcaldesa de Guitiriz nin a ninguén. A intención do BNG, e tal como nos informaron ou nos pediron desde a propia vila, é que intentar aprobar a moción sin que houbera esquinas, por así decirlo, sin crear polémicas, non? Que tuveramos todos de acordo en que ese non era o proxecto viable e sacarlo de outra maneira. Eu non me para nada, nin a alcaldesa de Guitiriz, nin a ninguén, nin a actuación de ningún partido político para nada. A intención é que isto se decida aquí, que esteñamos todos e todas de acordo en que se solucione de outra maneira. Pero intentar desvirtuar o desdoblamento da vía ou o feito de sacala da vila por unha cuestión económica non me parece máis axeitado. E volvemos ao mismo de sempre. Se queremos ou non defender o rural, neste caso as pequenas vilas do rural. Se estamos ou non dispostos a tomar as decisións políticas para facer o que haxa que facer independentemente do seu custo para solucionar o problema. E moito máis nun caso onde están gastando miles e miles e miles de millóns, non o sabes que por desgraza, só unha parte da poboación pode andar neles, e non precisamente a maioría dos que viven na vila de Parga, que nunca na vida, polo seu nivel económico, terán opción, siquera, a poder coller o AVE. É que me parece, cando menos, un pouquiño temerario, por así decirlo. E logo tamén me parece un pouquiño exagerado pensar xa a priori, que se hai un desdobramento polo norte da vila, digo polo norte
porque parece que é o máis lóxico, pero, bueno, terán que dicilo quen saiba deso, non? Non vai haber posibilidade de facer unha estación. Home, agora neste momento paran 2 trens, se se lles dá o alto, como digo eu, como se fai aos autobús, xa non paran sequera. Pero, bueno, unha mañá e outra tarde, por lo menos foi o que nos dixeron ali, non? Pero, bueno, ainda así, pode ser que no futuro consigamos que realmente se considere outra vez o ferrocarril como algo estratégico para o desenvolvemento do rural de Lugo, da provincia de Lugo, e haxa alguna forma de que pare con máis frecuencia, pero xa deducir que non vai haber unha estación me parece cando menos, insisto, un pouquiño temerario, non? Eu quédome ca parte positiva de todas as intervencións e que todos pensemos que esa non é a solución para as persoas que viven na zona da vila de Sarria e a ver se conseguimos que a DIF entre na senda de elaborar un proxecto que realmente solucione o problema de seguridade existente e ao mesmo tempo non remate dividindo a vila e, sobre todo, facéndolle ese dano irreparable que se faría o que son as feiras de Parga, que é un dos motores económicos, como dicía antes, da propia vila. 3 minutos o voceiro do diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Para que o pleno acabe antes, tamén vou a renunciar esos 3 minutos, como veñen renunciando hasta ahora, e simplemente para anunciar, dado que faltaba a posición do meu voto, anunciar o voto favorable. Por min, obviamente, non vai quedar que os veciños de Parga lles soterren as liñas. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o voceiro do PSOE. Moitas gracias, señor presidente. Si é certo que coñezo ben a Parga, tamén o coñezco que tamén sei que, pese ao que lle pidan o Grupo Provincial do Bloque Nacionalista aos seus representantes naquela vila, o que ladran polos bares é diferente. É diferente. Por iso convén unha explicación e unha aclaración. Porque os que convivimos con aquel espacio, sabemos do que falamos, non menos que o señor Teixido que vostede trae a colación, señor Rulla. O señor Teixido era aquel que, sendo candidato no 2011, iba a Parga e dicía aos veciños que el, o futuro alcalde de Guitiriz, iba a levar a vía do tren polo Porto Pulgo, por donde agora propón a proposta do BNG, un pouco máis cerca do pobo, que iba a sacala do pobo e que iba a meter polo Porto Pulgo. Foi 4 anos alcalde e gobernou, pois hasta o mes de xullo, o seu amigo Rajoy en Moncloa. Nin un nin o outro sacaron a vía do tren de Parga. Acordóuselles agora. E Teixido, o Partido Popular, reuniuse cos veciños desde que non gobernaba o Partido Popular en Madrid. Pero se fixo unha soa xestión para que os técnicos de Adif lle viñesen a explicar o proxecto con pelos e sinais os veciños e veciñas de Parga, non deu froito ningún, nin tan sequera foi coñecida esa xestión. Esas xestións fixoas a alcaldesa de Guitiriz e deron o seu resultado. Estiveron ali os técnicos de Adif e tomaron razón do que expoñían os veciños e veciñas. Con lo cual, eso de que non se queren aristas, non quererán que as haxa aquí para ter un doble discurso. Pero na vila de Parga están tendo, entón, un doble discurso. Están levando máis a lo da vila de Parga. Eso hai que dicilo, porque é así. É verdade que eses que tratan agora de vincular este plantexamento técnico a unha cuestión política porque se achegan as municipales, nunca os vin subidos nun dos trens nos que viaxaban veciños e veciñas de Guitiriz reivindicando máis paradas, promovidos pola alcaldesa de Guitiriz, por certo. Nunca os vin. Ni nunca os vexo falar de outras cousas. Apelar a que unha puñelada letal para a feira de Parga, bueno, pois seguramente lle afecte, ninguén o discute, pero, oiga, deso tiñanse que acordar tamén canto criticaban os mesmos algunha subvención da Diputación de Lugo para a millora do campo da feira de Parga. E daquela non... Hombre, coño, pero se a feira de Parga está xestionada ao final por unha asociación que obedece a intereses privados, que ten o seu réxime económico propio e tal, hai outras cousas nas que invertir. Agora acordámonos da feira de Parga. Mire, non nos parece a millor opción.
Non queremos que esa sea a única opción para Guitiriz. E non é porque teñamos a paternidade do proxecto que non a temos. É por franqueza cos nosos veciños e veciñas de decirlles cales poden ser as consecuencias ou cal é o escenario real se se fai ou non se fai esta actuación. Pois, o Gallá faga unha estación, e fan unha estación de AVE. Por certo, en Parga, como en todos os povos, en todas as vilas, hai xente que a súa capacidade económica non lle permitirá viaxar en AVE. Agora, non xeralicemos, Non xeralicemos que a renta per cápita de Parga non é das máis cativas da provincia de Lugo, Non é das máis cativas da provincia de Lugo. Con lo cual hai moita xente que sabe, pode, quere e, ademais, asumiría económicamente viaxar en AVE. O Gallá pasase un día por Parga e tuvese parada ali tamén. Aunque eso supoño que será difícil que poida pasar. Polo tanto, chamando á sensatez e chamando a non facer anuncios como aquel que fixo Teixido no seu día en Parga de que ele iba a sacalo a vía do tren polo Porto Pulgo, pidámoslle a Adif, pidámoslle ao Ministerio, a quen corresponda que valoren outras alternativas e que non nos enganen, que nos digan se son viables e se van a desenvolver ou non se van a desenvolver, porque facer un proxecto que ninguén vai a desenvolver, bueno, pois queda moi ben e queda para o debate en mocións reiteradas, nos plenos, en un sitio, en outro, pero vai a seguir sin facer. Mentras tanto, en Parga sigue habendo 3 pasos a nivel, mentras tanto, en Parga sigue habendo un problema de seguridade que, bueno, pois permanecerá no tempo, pero que é real, e que está aí, e para o que temos que buscar solucións. A máis axeitada técnicamente, pero tamén aquela que se vaya a poder facer. E creo que lle debemos aos veciños e ás veciñas a honestidade de dicirlle isto pódese facer así e, efectivamente, é a vontade de que se faga ou pode ser para tal data ou pode ser para tal outra data, que é simplemente a nosa postura e o noso plantexamento. A toda agora estivemos sós reivindicando máis trenes e máis paradas con unha mensaxe clara: se sufrimos ou se asumimos as consecuencias de que o tren pase polas nosas vilas, polo menos teñamos as ventaxas que ofrece o servicio, un servicio con máis horarios, con máis frecuencia. Estuvemos sós, con moitos veciños, pero políticamente sós, subidos ao tren da reivindicación de mellores servicios para Parga. Conseguimos e xestionamos que se lle explicase desde a perspectiva técnica, non dende a valoración política, senón desde a perspectiva técnica, en que consistía este proxecto que leva redactado uns meses ou un ano ou algo así no Adif. E agora, pois vamos a tratar de xestionar que se contemple outra posibilidade que satisfaga os veciños de Parga, que non nos prexudique e lles permita mellorar en canto a intensidade e calidade do servicio de desplazamento en tren e que, ademais, sexa viable, sexa factible na súa execución e posta en servicio que permita, pois, suprimir os pasos a nivel da vila de Parga. Eu creo que a nosa postura é ben fácil de entender. Outra cousa é o que vayan dicindo por aí, que non por máis repetilo ou dicilo con maior ou menor entusiasmo, deixará de ser verdade ou mentira, porque os feitos son os que son. Moi ben, 3 minutos o vocero do Partido Popular. Ben, independentemente do que poida opinar o portavoz do BNG, decirlle, señor Santos, non todos temos a súa elocuencia, capacidade dialéctica, pero sí, tanto os militantes do BNG como os militantes do Partido Popular, veciños votantes do BNG ou votantes do PP non largan polos bares, falan, debaten, pero non largan. Coide vostede o vocabulario e as expresións que utiliza para referirse a outra xente que debería ter o máximo respeto pola súa parte. Ben,
Despois, en canto a súa exposición, decirlle que sí, fala vostede do portavoz do Partido Popular no Concello de Guitiriz, Xosé María Teixido. Foi el o primeiro que se reuniu nos veciños, e, lóxicamente, porque defende os intereses dos veciños de Parga. Non é así o que fixo a alcaldesa, que máis ben parece que avalaba o proxecto e unha vez se reuniu cos veciños e ali lle trasladaron as súas queixas e a súa negativa, tuvo que cambiar o rumbo, lóxicamente. Pero, mentras gobernou, nos 4 anos que gobernou Xosé María Teixido, non se produciu ese cambio, non se presentou ningún proxecto para cambiar, lóxicamente porque defendía os intereses dos veciños e non deixaría que se fixese eso. Plantexa outra alternativa, que a que plantexa o BNG, non sei se será a mellor ou a máis acaída, pero, desde logo, é mellor que a que se plantexa en este momentos por parte da DIF, de suprimir esos pasos. Con esa alternativa que si vai a influir, si vai a dividir o pobo e si vai a influir por tal como está plantexado na estrutura que ten o propio campo da feira e que afectaría a circulación e as obras ao propio campo da feira. En canto a que vostede, o razonamento que fai para non plantexar a circunvalación ou sacar a vía do pobo, eu entendo que poidera ser un tema económico, hasta aí podería chegar. Pero esas mismas queixas ou problemática que vostede plantexa, que deixaría a vila illada, porque non lla plantexa o seu compañeiro de corporación, na Pobra de San Xixá, en Láncara tamén, non se fixe un cambio, pois, lóxicamente, sería o mismo, porque non lle plantexou no seu momento. O razoamento sería o mesmo, lóxicamente. Nin vostede nin eu somos técnicos. En eso creo que coincidirá vostede. Pero o que sí nos debemos é a xente que nos vota. Para iso somos os representantes políticos, para trasladar alá nas institucións ou donde sexa necesario a vontade dos veciños. En este caso, a vontade dos veciños de Parga é moi clara. Non queren un proxecto que divida o pobo e que elimine esos pasos dese xeito. Calquera outra alternativa pode ser valorada, pero, lóxicamente, o que ten que defender un alcalde, unha alcaldesa en este caso, como é a de Guitiriz, é a vontade dos veciños, reunirse con eles, ver as súas demandas e iso despois trasladalo. Agora, teñen vostede o goberno en Madrid, teñen un interlocutor válido para plantexar a ADIF un proxecto que non divida aos veciños nin divida ao pobo. Utilíceno vostede, nos meses que lle queda, trasládelo vostede á alcaldesa, que se poña ao frente e trate de consensuar con eles e buscar unha alternativa que sea válida para os veciños. Aí terán o Partido Popular e aí terán o portavoz do Partido Popular no Concello de Guitiriz. Para iso, para defender, sempre que sexa para defender os intereses dos veciños, aí nos terán, como nos teñen agora aquí o BNG tamén, apoiándolles tamén unha moción que eu creo que a caída e ven a defender os intereses dos veciños de Parga. Nada máis. Un minuto para rematar o BNG. Bueno, quede claro que non veño aquí a defender nada que se fale nos bares ou se comente nos bares. Eu veño aquí a defender unha postura dos veciños e veciñas de Parga que supoño que falarán disto nos bares e donde non son bares, en todos os lados. En todo caso, pareceme que o debate é un pouco máis serio do que se intenta trasladar dicindo que é algo que se veñen a comentar pois nos bares. En fin, cuestións que non teñen moita forma de cualificalas. Vale, a min aquí hai unha cousa que me preocupa de fondo tamén, non? É certo que hai unha obriga de suprimir os pasos a nivel, é certo que é necesario facelo por un tema de seguridade, pero o que me preocupa é que a forma de facelo se tome, neste caso, alá en Madrid, sin ter en conta para nada o que é unha vila do rural de Galiza, de Lugo neste caso, sin falar ca xente hasta que xa está feito o propio proxecto, que se faga igual que se faría, non sei, en Villar de los Caballeros ou en Fuentes de non sei que, alá por Andalucía. Non pareceme moi grave que ese tipo de cuestións tan importantes para nós se tomen desde a metrópoli, por así dicilo, sin ter en conta, como dicía, os intereses neste caso, da xente do rural de Lugo. Iso é realmente preocupante. Neste caso, afectalle ao que é
a liña de ferrocarril en Parga, pero noutras cousas afecta a outras cuestións que teñen unha influencia moi grande nos nosos sectores productivos e que non se ten en conta para nada os intereses ou a forma de vivir que temos en Lugo, neste caso no rural, a hora de tomar as decisións. Vámonos quedar co positivo da cuestión, vámonos a quedar que todos e todas aquí presentes estamos de acordo en que a solución non é planteada por Adif e solicitarlle a Adif que cambie o proxecto e que atenda as demandas da propia veciñanza e se costa máis, pois costouno, pero que resolva o problema sin facer estes balados que dividan a vila en dúas vilas completamente distintas e illadas unha da outra. Moi ben. Debatida a moción, pasamos á votación. Votos a favor. Unanimidade. Sétimo punto. Moción do Grupo Provincial Popular relativa á execución do proxecto de ensanche e mellora da Lugo P 2901 dende o punto kilométrico 3,3 ata o 5,4 circunvalación de Oburgo. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Sí, moi bo día, señor presidente. Antes de nada, sumarme a benvida e as felicitacións á nova secretaria desta Deputación e desexar tamén boas festas a todos os compañeiros e compañeiras de corporación, así como traballadores e traballadoras desta casa e todas as veciñas e veciños dos distintos concellos desta provincia. Dende o Grupo Provincial do Partido Popular traemos a este pleno unha bella demanda dos veciños das parroquias da zona do Río Mera en Lugo, así como de diferentes parroquias dos concellos de Guntín e de Friol que confluyen nesta zona. Esta petición que hoxe presentamos aquí, na que pedimos que se inicie de forma urxente todas aquelas accións necesarias para poñer en marcha o proxecto de ensanche e mellora na estrada provincial 2901 dende o punto kilométrico 3,3 ata o 5,4, unha vía que vai dende a estrada Lugo 232 a Palas de Rei e que transcorre polo Burgo, San Xoán do Alto e Vilamayor de Negral, pois xa foi esta petición, como decía, xa foi debatida no pleno de xaneiro do ano 2016 no Concello de Lugo, no que se instaba a Deputación de Lugo a esta actuación, sendo esta iniciativa aprobada por unanimidade dos grupos municipais. O problema é que, parece que quedou en esquecemento, pois xa transcurriron case 3 anos dende a súa aprobación e a día de hoxe pois aínda nada se sabe deste proxecto que consideramos que é necesario para resolver o problema no que se atopa esta estrada. Se facemos un pouco de memoria, cabe sinalar que a Deputación Provincial, como titular desta vía, comezou a elaboración deste proxecto no ano 2006, concretamente no mes de abril, en base aos acordos do Plan de Obras e Servizos e o Plan Provincial de Estradas do ano 2005, nos que se recollía esta obra. Este proxecto contemplaba unha nova estrada de 2,1 km que ten por finalidade bordear o núcleo de Oburgo pola zona norte para sacar o tráfico rodado do núcleo desta población, carretera que ten un trazado sinuoso, un trazado estreito e que se atopa habitualmente en un estado lamentable, con abundantes baches na calzada que dificultan de algunha maneira a circulación de vehículos ou mesmo pode supoñer un risco para a seguridade viaria, ao que se engade tamén un consecuente perigo ante as continuas inundacións que ten este tramo por mor dunha fonte sen canalizar. Hai que ter en conta que por este tramo de estrada está tamén a pasar o camiño primitivo, polo que a inseguridade é alta ao coincidir peregrinos cos vehículos nun tramo que, como dixen, é bastante estreito no paso entre as casas. O cal, como xa dixen tamén, ten un firme en mal estado e constitúe, polo tanto, un perigo para a integridade tanto para os peregrinos como o resto de usuarios desta carretera.
Pero este proxecto, que foi iniciado, como dixen, no ano 2006, non se aprobou de forma definitiva ata o ano 2013. Entón, bueno, pois aquí temos que lembrar novamente que a entidade titular desta estrada é a Deputación Provincial e, polo tanto, consideramos que é a responsable da súa conservación e do seu mantemento, cousa que, bueno, pois parece que se está a obviar desde este goberno á vista da tardanza desta tardanza, non? Que estamos a levar xa 10 anos esperando que se desenvolva este proxecto. Por lo tanto, dende o Grupo Provincial do Partido Popular, así como tamén dende o Grupo Municipal, ao que tamén pertenzo, pois consideramos que é un proxecto importante, é un proxecto necesario e, bueno, pois xa está tardando, non existe impedimento que saibamos para poder desenvolvelo e, polo tanto, non existiría motivo para retrasalo máis. Por iso, urximos a que se desenvolvan as accións necesarias para desenvolvelo. Estou segura de que o resto de compañeiros dos distintos grupos coincidirán na necesidade e coincidirán nesta idea. Por lo tanto, confiamos en obter o apoio desta iniciativa. Gracias. 6 minutos o vocero do PSOE. Bueno, pois, moi bons días a todos. Gracias, señor presidente. Sumarme a esa felicitación navideña que todos os que intervintes fixeron con anterioridade e tamén felicitar a nova secretaria por acceder, ser a primeira muller tamén que accede a este cargo na Diputación. Como ben dixo a vocera do Partido Popular, resumiu nas súas palabras, isto ven desde o ano 2006, aí houve distintos tiras e aflojas, primeiro por o tema do camiño primitivo e da capela de San Bartolomeu, despois ao cambiar de trazado no ano 2009 porque afectaba unha explotación gandeira e afectaba tamén a fincas do outro particular. Unha vez que isto se resolveu en base a unhas sentencias judiciales, pois no ano 2012 planteouse un novo proxecto que viña a resumir o que era a alternativa número 2, sumándolle unhas pequenas modificacións, e a partir de aí, bueno, pois aí quedou ese proxecto. Nos, lógicamente, como responsables desa vía e tendo conocimiento, por supuesto, e sendo conscientes do estado no que se encontra, pois nos o que pretendemos é que esa vía sea dotada no tempo máis breve posible desa circunvalación. Non obstante, dicir que eses 2,1 kilómetros dese proxecto, ahora mesmo é un proxecto que hai que volver a revisalo, mirar que técnicamente así se poda desenvolver e, por suposto, despois dotalo da partida presupuestaria correspondiente para poder acometer esa infraestructura. Nos, no ano 2006, recordar tamén que isto que era un plan POS, no que o Goberno Central aportaba un 50% desa financiación, iso naquele momento perdeuse, e, bueno, pois agora será precisamente a Diputación quen teña que afrontar económicamente esta infraestructura, que esperemos que se o proxecto está de acordo á normativa vigente, pois se poda facer e se den todos os trámites sectoriales correspondientes, pois se poda acometer nun breve plazo de tempo. Así que, na miña primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. 6 minutos o deputado non escrito. Gracias, señor presidente. Simplemente para adherirme á proposta e votar favorablemente. Para anunciar o noso voto favorable. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Pois nada, vendo a intención do Goberno, simplemente, bueno, pois confiar en que xa que son conscientes do mal estado no que está, e ademais, bueno, pois na necesidade de dotalo de partida, pois que o fagan o antes posible. Nosotros o pedíamos e decíamos con urxencia, tendo en conta, bueno, pois o que no ano 2021 é o ano xacobeo, que por aí transcurre, como lle dixen, un tramo do camiño primitivo, a afluencia de xente, de peregrinos vai a subir, e, bueno, pois tamén mostrar
demostrar que en Lugo tamén, bueno, pues un tramo en condicións, non, e melloralo de cara a esa data. Por eso urxíamos a esa dotación orzamentaria ou a facer eses trámites. Nada máis agradecer, polo tanto, a comprensión do Goberno e esperar que non caia en saco roto e que saia para adiante. Moitas gracias. Entonces, creo que hai unanimidade. Pasamos ao seguinte punto. Sí, pero Manuel tamén... Nos que está claro. Unanimidade. Hai xente que non está, pero... Octavo punto. Bueno, hai algún ausente agora. Está Mayra. Mayra e García. Vale, venga. Votos a favor, venga. Votos a favor. Falta un diputado del PP, ¿no? Abstencións. Esperamos, non teño problema ningún esperar, pero... Vale, ten 3 minutos o vocero do PSOE que fale e despois, se están ben, se non están, pois punto, é que tamén... Pois volvemos a tomar a palabra, entonces, si... eu tocaba o turno de intervención, decir que, bueno, precisamente nese punto o camiño primitivo que xa leva generado tamén bastantes controversias, lógico é que nesa revisión que se faga precisamente do proxecto xa quede recollido tamén todo o que afecta ao camiño primitivo, de maneira que se poda facer algo que sea de futuro e que precisamente a problemática que ten moitas veces as carreteras e o camiño primitivo pois se solvente dunha vez de maneira que nos poidamos felicitar todos porque as obras que facemos pois sean as máis idóneas de cara precisamente ao funcionamento desa gran infraestructura que é o camiño primitivo de Santiago que tanta xente trae a nosa comunidade. Nada máis e moitas gracias. Ahora creo que hai unanimidade, non? Estamos todos. Bueno, bien. Unanimidade, entonces. Octavo punto. Es la moción del Grupo Provincial Popular relativa ao retraso na licitación e inicio das obras da residencia de maiores do centro de Folgoso do Courel. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Gracias, presidente. Bueno, bon Nadal a todos, aínda que xa un pouco tarde. Hoxe, a segunda moción do Partido Popular, se pudera apagar o micrófono. A segunda moción é unha moción que entendemos que o Goberno ten que tomar en serio. É unha moción onde pedimos que a residencia do Courel que se inicie o máis asiña posible os trámites para a súa contratación. É unha residencia que eu entendo que non estaba nos planes do Goberno poder levála adiante. Cando ustedes no ano 2010 diseñan o plan de residencias da provincia, pois non contan co Courel, non sei se porque era un concello de alta montaña, se porque gobernaba o Partido Popular, pero que é certo que cando Elena Candia chega no 15 á presidencia desta institución, o que fai é iniciar conversas ca alcaldesa de Folgoso e iníciase o proxecto para a súa ejecución. Xa no ano 16, o Partido Popular negocia co goberno desta institución para que se meta unha partida para a construción da residencia. E a partir de aí que bota a andar esta residencia co impulso do Partido Popular, eu creo que hai dúas fechas sinaladas importantes. Unha é esa xunta de goberno do 23 de marzo, onde se aproba iniciar e darlle para adiante a ese convenio, e o día 1 de agosto que se firma ese convenio de colaboración interadministrativa entre a Diputación e o Concello para a construción da residencia de Folgoso do Courel. Recordo que era ese día 1 de agosto onde o presidente se desplazou hasta Folgoso do Courel e ali, de diante dun numeroso número de veciños, estaba a alcaldesa, estaba o equipo de goberno, estaba boa parte da corporación e moitos veciños, o presidente, dunha forma taxativa, ademais, entre as preguntas de distintos veciños que había ali, se comprometía de que estaba totalmente avanzado o proxecto, que estaba todo cerrado e que no mes de setembro se procedería á súa contratación.
O colexio sobre o que se vai a construir esta residencia todavía está sin demoler, é dicir, non hai nada avanzado desde ese día 1 de agosto e a nós nos parece que esta institución ten unha débeda importante co Concello de Folgoso do Caurel e, por tanto, ali, nós, presidente, aínda que a súa delegada de Servicios Sociais non acompañou nese acto, nós si quixemos respaldalo e ali estuvo respaldado por 2 diputados deste grupo provincial e usted ali se comprometeu taxativamente en que en setiembre comenzarían as obras. Vamos con moito retraso, non se sabe en que momento está iso e, por tanto, eu creo que pouco máis queda dicir nesta moción. O que lle pido é que eses compromisos que están avalados, que están aprobados e que usted se comprometeu pública e notoriamente, se cumplan. Pero que, ademais, non é que yo diga eu. É dicir, aquí eu teño un panfleto que publican os socialistas de Folgoso do Caurel, donde din que o seu compromiso é firme e que en setembro que comenzarían as obras. Por tanto, eu creo que temos que ceñirnos, o que se aproba, temos que ceñirnos ás necesidades que ten esta Diputación e porque estamos falando dun Concello que non está gobernado por o Partido Popular, que non está gobernado por o Partido Socialista, sí que hai ese compromiso fehaciente da construción, ten a súa palabra empeñada ali e, por tanto, eu que lle pido ao Grupo de Goberno é que tome as medidas necesarias para poder facer a contratación disto e que, ademais, se lle comunique ao Concello de Folgoso, porque é un Concello áxil que desde o primeiro momento, toda aquela documentación, todos aqueles permisos que tuvo que poñer á disposición da institución o fixo nun tempo récord e, por tanto, ahora mismo o único que falta é ese empuxe da Diputación. Eu xa sei que a ustedes lle gustan estes pasquines donde o outro día un veciño de Monforte decía que o presuposto de Diputación de Lugo era de 512 millóns de euros, porque, dice, os socialistas achegan máis de 2,2 millóns de euros para os veciños de Folgoso de Caurel. É dicir, como ao longo deste ano todos vimos que usted visitou os distintos concellos da provincia e non os promete 4 millóns de euros, noutros 6, noutros 8, este veciño que fixo foi recoller os seus anuncios, sumalos, e, por tanto, parece que o presuposto son de 500 millóns en vez de 87. Por tanto, eu que lle pido é que se deixen de anuncios, que respete a palabra dada. Ali usted estuvo arroupado e, por tanto, que cumpla cos compromisos e que, no menor plazo posible, a ver se pudera ser que xa que non chegou con Papá Noel, chegue con Reyes e que Folgoso de Caurel non quede nese olvido que suelen deixar ustedes aquelas cousas que non lle parecen que teñen interés. Moitas gracias. 6 minutos, diputado non escrito. Para adherirme a votar favorablemente a proposta, nada máis. Moitas gracias. 6 minutos o BNG. Bueno, tamén dicir que dende o BNG vamos votar a favor, inda que con algún pero. Non pero para a construción da residencia do Caurel, senón a forma ou o momento de traer esta moción. É que nos choca que nas propias conversas cara aos orzamentos que antes a voceira do propio Partido Popular recoñeceu, lóxicamente, de forma lexítima, que tiveron co PSOE, se incluíran a construción da residencia de Cervantes e a construción da residencia de Pantón e non se incluíra tamén, ao mesmo tempo, pois esta residencia, non? Cando menos é un pouquiño extraño, podíamos aforrarnos este debate, esta moción, se xa se incluíra naquel momento, non? O mellor é que en outros sitios si tiñan máis problemas políticos e había que asegurar que a residencia se iniciara ou cando menos se aprobara, e aquí, como non deixa de ser unha moción de cumprimento, ben sabemos como se cumpren as mocións que se aproban nesta institución, pois o mellor é o mesmo, non? E logo, xa para rematar, cando a primeira vez que se falou da residencia do Caurel, para min foi así veume un flash, non? Porque escenificaba moi ben o que está a ser a política con respecto á provincia de Lugo, concretamente o que é o proxecto de construción desta residencia, que é o de tirar escolas para no seu sitio facer residencia de maiores. Por desgraza, eso está a escenificar perfectamente hacia onde camiña a provincia de Lugo e aquí vémolo perfectamente reflectido, non? Hai que tirar unha escola ou vais facer unha residencia de maiores no lugar onde antes había unha escola e non hai moitos anos chea de nenos e de nenos. 3 minutos o vocero do PSOE. Pois
moi bons días a todos. Bueno, efectivamente, señor Arme, esta moción é tan sinxela que casi é un rogo que lles aceptamos, sobre todo porque non temos outra intención que esa, que rematar, licitar e rematar canto antes a residencia do Caurel como as demás residencias nas que o presidente te comprometida a palabra e vai cumprir con ese compromiso. Dito isto, xa que supoño que o motivo da moción era debatir sobre o asunto, pois voulle facer un par de comentarios. A parte expositiva, non? Porque, bueno, xa que dona Elena falaba de xusticia, inda que vindo dela eu dudo moito de que crea nese concepto por moitas das afirmacións que temos que escoitar aquí cada día, sí que quería comentar que nesa afirmación que dicen de que non houbo avance algún na actuación, están poñendo en dúbida o traballo de gabinete que esa actuación leva consigo. Nese proxecto se está traballando, hai un equipo de técnicos, de arquitectos que están traballando nese proxecto e precisamente facendo ademais alusión tamén ao que decía Ferreiro de derruir escolas, unha das cousas que retrasou a redacción final do proxecto foi precisamente valorar a necesidade ou a conveniencia de derruir ese edificio, esa construción ou a posibilidade de reutilizala. Nese sentido, comentarlle ademais que por parte do Servicio de Arquitectura nos informan de que o proxecto básico está rematado agora para a primeira semana de xaneiro para presentar á Xunta e que dé o informe de viabilidade, así como presentar no Concello para a licencia urbanística. E o proxecto de execución está en estado moi avanzado e se conta con rematar a primeiros do mes de febreiro. En calqueira caso, outra das cousas que comentan na exposición de motivos é o retraso notable e eu sí que quixera aquí decir que se o noso retraso de 3 meses é notable, podemos darlle á Xunta de Galicia pois unha matrícula de honra cum laude en moitos outros proxectos nos que tamén comprometen a palabra sin ningún tipo de apuro nin de problema en non a cumprir despois. O proxecto da residencia de Folgoso, como de todas as demais, vai a chegar ao seu fin, mal que lles pese. O voceiro do Partido Popular. Gracias, presidente. Mire, a moción é ben simple. Pide unha demanda que está aprobada, que está presupuestada. Isto non é un problema de presupostos, isto é un problema de xestión. E resulta que usted, como diputada da área, parece ser que ese día tiña outros que faceres e non quixo respaldar ao seu presidente. Pero o seu presidente estuvo ali, cumpliu. O seu presidente reuniuse ca corporación, reuniuse cos seus concelleiros ali, cas súas concelleiras, e comprometeu. E el, a preguntas dos veciños e ante os medios, el dixo que a principios de setembro estaría esa residencia empezada. Non son 3 meses, señora Sonsoles, son 5 meses. Desde agosto está, e a pregunta que hai, o que non podemos estar descartando e descargando continuamente nos equipos técnicos e que resulta que era un colegio. Mire, aquilo é un colexio que fai moitos anos que non ten uso e aquí sempre houve un principio que é o de respeto á autonomía local. O Concello, por unanimidade, acorda que ese sexa o emplazamento e, por tanto, usted que tanto lle gusta respetar a autonomía local, a min tamén, creo que non entraremos en debate se debe ser ali ou non debe ser ali. O presidente chegou ali cun proxecto co seu staff, co seu equipo técnico, presentou un proxecto xa como iba a quedar, que estaba todo avanzado. E claro, usted entenderá que teñamos que ter dúdas. Eu son dun concello que é o Saviñao, que no ano 2010 estaba entre eses afortunados que iba a ter esas 12 primeiras residencias. 2010. Pasado mañá, 2019. Foron como 4 veces a colocar a primeira pedra. A primeira pedra xa a roubaron, pero seguimos sin primeira pedra, sin segunda pedra, sin terceira pedra, sin proxectos, sin nada. Por tanto, eu que lle pido é que aceleren. O que non se pode dicir, o Servicio de Arquitectura ten problemas. Usted tiña nos presupostos do 18 600.000 euros e no presuposto do 19 outros 600.000 euros. É 1.200.000 euros para a construción dunha residencia. Cunha ubicación, cos permisos todos concedidos, e o que teñen que facer é xestión, que é o que a ustedes lle queda grande. A ustedes o servicio técnico está trabajando en eso.
Por tanto, aquí non vimos a debatir sobre ese tema. Aquí vimos a pedir que ejecuten o que está aprobado e financiado, porque é un proxecto moi importante. Son 52 plazas para un concello de alta montaña que ten os problemas que temos a Galicia rural, pero, se acaso, máis agravados, e, por tanto, o que teñen que facer é cumplir. Porque, mire, quedanlle 5 meses hasta que haxe unhas eleccións, e moito me temo que foi un goberno popular quen iniciou este proxecto, quen iniciou esta financiación, e moito me temo que o ritmo que van vai ter que ser outro goberno popular o que empeza a construción da residencia. Nós o que lle pedimos é que pensen nos veciños de Courel, que pensen nos seus representantes que publican un pasquín que parece destes da República, donde dicen el presidente compromete e nosotros aseguramos que en septiembre se empezará a residencia. Eu que lle digo é que dentro de 3 ou 4 meses voltaremos a traer isto aquí e, por desgracia, o mellor non está moito máis avanzado. Moitas gracias. 3 minutos o deputado non escrito. 3 minutos o BNG. 3 minutos o vocero do PSOE. Bueno, señor Armesto, sin acritud e con todo o afecto do que son posible. Eu non dixen que o Servizo de Arquitectura tuvese problemas. O Servizo de Arquitectura está facendo o seu traballo. E me sorprende que, vindo dun grupo que ten tanta sensibilidade para os funcionarios da Deputación, poña en dúbida que o Servizo de Arquitectura está facendo o seu traballo para facelo ben e ben valorado. O lugar está aclarado que vai a ser ese, pero evidentemente teremos que valorar a pertinencia ou non de derrubar o edificio existente para optimizar a inversión. Pero non hai ningún problema, os procesos están en marcha. Supoño, aludindo outra vez ao término xusticia que a señora Candia facía alusión nunha das súas intervencións, supoño entonces que o retraso en 3 anos por parte da Xunta de Galicia en conceder os PIAs de outras residencias desta entidade tamén é unha cuestión de xestión, como pretende acusarnos a nós, non? Tenemos que entender así, porque tamén precisamente a señora Elena Candia, cando foi presidenta da Deputación, pediu no ano 2015 un PIA para a residencia Castro Verde e non foi a Xunta de Galicia do ano 2018 que o concedeu, pero non lle concedeu a ela, nin a Deputación, concedeu a Suplusa. Eso, mellor, tamén é unha cuestión de xestión que algún día se poderá aclarar. Non lle poño en dúbida nada do que está dicindo nese sentido, no sentido estricto da moción. Queremos e vamos a rematar a residencia de Folgoso o antes posible. E, de feito, estoulle dando datas moi próximas. Estoulle falando da primeira semana de xaneiro para o proxecto básico e da primeira semana de febreiro, principios do mes de febreiro, concretamente por parte do Servizo de Arquitectura, para ter o proxecto de execución. Entonces, bueno, nos estamos a traballar. Eu espero que teñan vostedes tamén o mesmo celo e o mesmo entusiasmo para pedirlle á Xunta que, cando teñan eles que facer cumplir con esa parte do procedimento administrativo, tamén teñan a celeridade. E espero que non lle pida máis 2-3 meses, porque o presidente estaría ali en agosto. Pero o compromiso era setembro. Estamos falando de setembro, outubro, novembro, estamos falando de 3 meses que terían que estar empezadas as obras. Eu o dito, aceptamos a moción porque esa é a nosa intención. Nada máis e moitas gracias. Un minuto para rematar. Gracias, presidente. Sin acritud, señora Sonsoles. O seu non é a xestión. O seu é que pase o tempo. Mire, usted quere falar dos PIAs. Usted ten 3 residencias que contan co PIA, con permiso de inicio de actividades. Olvídese, usted conta con 3 e vai na retrasar. Usted ten unha compañeira ao lado que ten unha residencia terminada con PIA como Castro Verde e outras, pero o problema seu é a xestión. E logo é dicir, os problemas son da Xunta. Eu que lle digo é, Folgoso ten un problema, ten unha necesidade e ten uns recursos aprobados. Agora o que lle queda a ustedes é xestionar. E usted o que lle teñen que dicir aos veciños de Folgoso de Courel, esa residencia, pois vámola a dilatar, como vimos facendo con todo, 9-10 años, ou nos vamos a poñer a ela. Por tanto, aquí o que lle vimos a pedir é o noso compromiso firme con Folgoso, é firme con esa residencia. O seu presidente foi ese día ali. Eu xa sei que nos dice usted os servicios de arquitectura. Mire, os servicios de arquitectura fan o que se lle manda. E se ustedes os teñen traballando non sei en que cosas, non podrán avanzar aí. Por tanto, céntrense no que se teñen que centrar e digan aos veciños de Folgoso si van deixar ustedes a palabra do presidente empeñada, como deixaron aquel día solos, ou si vai haber residencia nun plazo razonable. Moitas gracias e bon Nadal a todos.
Moi ben, entendo que hai unanimidade tamén. Se están todos os diputados. Faltan. Votos a favor? Está aí, a unanimidade. Noveno punto. Moción del señor diputado no adscrito para a supresión das entrevistas das convocatorias de emprego desta institución. 6 minutos o diputado no adscrito. Gracias, señor presidente. Me imagino que necesitarei menos, pero despois de escutar a señora Sonsoles, quixera facer un inciso porque unha das técnicas e das prácticas do socialarrivismo que goberna en minoría nesta institución é esconderse sempre detrás dos funcionarios. Vímolo xa en numerosas mocións, en numerosas propostas, cando non cumplen, que non, como dice o señor Ferreiro, non cumplen nunca, pois bótase a culpa aos funcionarios. Ou desde aquí é que a parte que lle toca aos funcionarios de arquitectura, que tamén son funcionarios ou traballan, non sei xa a situación xurídica que teñen, porque hai tantos recursos presentados, que se hasta nin son funcionarios desta institución. É que o personal no servicio de arquitectura é unha persona, basicamente, non sei se puxeron algún máis que en esos procesos selectivos que están facendo todos os días, pero a realidade é que esconderse detrás dos funcionarios é bastante triste. Pero, bueno, é a técnica que teñen ustedes. En canto á miña moción, basicamente o que ven buscando aquí, despois de numerosas queixas de persoas e ciudadanos que se presentaron aos procesos no escrito, incluso de algúns que aprobaron e participaron neles, é que se eliminen as entrevistas dos procesos selectivos. Dice o Tribunal Supremo desde fai tempo que las que se declara que las pruebas selectivas de conocimiento a cargo de aspirantes mediante temario son más ajustadas a los criterios constitucionales que la selección de funcionarios mediante test psicotécnicos, entrevistas, realización de memorias o similares. O que se busca aquí é que haxa criterios objetivos e que os funcionarios desta institución, como de outra calquera, pois se faga con os principios de igualdad, capacidade e mérito que recolle a Constitución no artículo 23.2 e no 103.3. Ao analizar a legalidade das diversas ofertas de empleo público que situaba en criterio de paridade as probas de conocimiento cos test psicotécnicos e entrevistas, o Tribunal Supremo asume a tesis de que o criterio orientador dominante para o acceso ao empleo público e que debe presidir con carácter prevalente a valoración dos procesos selectivos é que as probas, programas e técnicas han de dirixirse de modo principal e obligado ao control e comprobación dos coñecementos que posea o aspirante, contemplándose de modo secundario e potestativo os outros tipos de probas citados. E é ben certo que o mero conocimiento dun temario non é garantía plena de idoneidade burocrática. Igual que un premio extraordinario de medicina non dice que esa persoa vai a ser un bon cirujano, ou que un premio extraordinario na esquela de hostelería permita traballar no bullying. O que resulta meridiano é que unha entrevista incluye un alto e arriesgado factor de subxetividade e que a proba psicotécnica só sirve para mostrar tendencias, perfiles de personalidade ou actitud, pero non garantiza o funcionario cortés, respetuoso, formado, eficaz e leal ao servicio público. Por ello, é polo que vou pedir que se eliminen as entrevistas e pedir o apoio desta corporación. Son numerosas as persoas que se dirixiron a mí, numerosas, para alrededor dunha vintena, con cartas e incluso que despois terei, e onde vemos que o baile que hai, eu invitos ademais a que estudien os procesos selectivos realizados durante este ano, xa non se vayan atrás, e miren o baile que hai nos postos de traballo, o sea, unha vez feitos os traballos de conocimiento ou respecto ao temario, pasen o resultado da entrevista e verá como bailan. O 6 pasa o 2, o 2 pasa o 8, o 4 pasa o 9, o 9 pasa o 1, etc. O sea, que esa subjetividade decide, basicamente, cal é a lista que termina salindo dos citados e dos famosos procesos selectivos desta institución. Nada máis de momento e moitas gracias. 6 minutos o BNG. Bueno, pois, tendo o BNG, non temos máis remedio, non podemos facer outra cousa que apoiar a moción, dado que unha parte, un dos puntos de acordo dunha moción que presentamos en febreiro de 2017, donde se solicitaba
inicialmente, que se suprimiran as entrevistas ou no caso de que houbera unha entrevista ou unha proba que non tuvera ningún soporte escrito, que se procedera á súa grabación para unha posterior, se fora o caso, reclamación ou que fora necesario. E hai que lembrar que naquel momento pediúsenos por parte do Goberno que deixáramos a moción encima da mesa co compromiso, falo de febreiro, de que antes dese verán do ano 2017 se presentaría unha proposta de reforma do sistema de acceso, do sistema de exámenes na Diputación. Estamos en decembro de 2018, é dicir, ano e medio despois de que acabara o plazo para facelo e ainda non sabemos nada do asunto. Cuestión que nos tínhamos xa planteado de volver a repetir esa moción nun dos próximos plenos, que seguramente faguemos de todas formas, porque insisto que era un pouco máis amplia co que aquí se propón. En todo caso, votaremos a favor. É unha cuestión, dicíamos daquela, que iso era necesario modernizar ou actualizar o sistema de selección xa non só polas inquedanzas ou as protestas que había dos que participan nas probas selectivas, que tamén, igual que dice o señor Martínez, a nós tamén se dirixe bastante xente nesa liña, senón incluso para intentar mudar a percepción social que hai sobre esas probas fora do que é a Diputación, cousa que nos parece fundamental mudala. Ás veces xa non é só porque poida ou non haber cuestións raras, chamémoslle así, senón que a percepción que existe fora da Diputación é que si as hai. E iso hai que mudalo, e a forma de mudalo é intentar ser o máis garantistas posibles e elaborar, non hai ningún modelo xusto, eso está claro, 100%, eso é imposible, pero intentar que o xunto da sociedade perciba que se está intentando cambiar esa dinámica e que señan as probas de selección o máis obxectivas posibles. E xa para rematar, xa que quen propón é o actual presidente de Suplusa, pois tamén pedir que se faga exactamente o mismo en Suplusa, porque, polo que eu entendo, hasta hai pouco tempo, pois tamén se acostumbraba a facer tamén nos entes anexos á Diputación. De feito, na nosa moción incluíase tamén non só na Diputación, sen todos aqueles entes autónomos que dependían dunha forma ou doutra da propia Diputación. Imagino que así o fará, incluso por coherencia, digámoslo de unha maneira. 6 minutos o vocero do Goberno. Bos días a todos e tamén desexarlle a todo o mundo felices festas. Vou ler unha parte da miña intervención porque non quero equivocarme ou transcribir as notas que teño feitas. Para asegurar a obxectividade e racionalidade dos procesos selectivos, as probas poderán complementarse ca superación de cursos, períodos de prácticas e exposición curricular dos candidatos con probas psicotécnicas e ca realización de entrevistas. Isto dice o Estatuto Básico do Empleado Público. A entrevista é un medio complementario e non decisivo para un procedimento selectivo. A entrevista non pode ser unha proba independiente, ten que ser encardinada dentro dun concurso. A súa función principal é coñecemento real dos méritos alegados en relación coa función do seu posto, profundizar no currículo profesional do aspirante e para comprobar o real conocimiento do alegado no seu currículo. A entrevista na Diputación está estructurada, ten preguntas iguales para todos, realízase por un tribunal de 5 funcionarios, en cada caso expertos no obxecto da contratación, que actúan de forma profesional e independente. A moción dice algunhas cousas que non son exactamente certas. Selección de funcionarios de carreira personal laboral fixo incluído nas ofertas de empleo. Presenta 2 supostos. A convocatoria que se deriva da oferta de empleo público. Neste caso, a Diputación de Lugo non ten entrevistas. Ten que quedar claro eso, non ten entrevistas. É unha prueba de acceso sin entrevistas. E o segundo error é dicir que a entrevista se realiza en paridade co resto de probas. Eso totalmente incerto. Totalmente incerto. A entrevista inclúese nos procesos de selección para personal temporal en fase de concurso representando na puntuación un total de 5 puntos sobre un máximo de 60. Xa me dirán en que fase incide a hora de puntuar. 5 puntos dun total de 60.
E isto ten que quedar claro, porque é demasiadas veces as que se fala xa deste tema. En fase de oposición, 40 puntos, 20 nunha proba teórica, na que hai un test, hai un tema a sorteo, que é dicir, o funcionario mete a mão nun sobre e quita un saqueto, mete a mão, quita un tema e automáticamente ten que desarrollar ese tema. Non dá tempo a dicir, non, este tema, non, ten que desarrollarlo automáticamente. Eso cada vez cada participante, non é a este, sino a todos os participantes. E ten unha proba práctica con un examen de, tamén ten 20 puntos, normal, non? E na fase de concursos hai, efectivamente, un baremo de méritos. Tamén son 20 puntos. No baremo de méritos son 20 puntos, pero por experiencia, 6 puntos. Por formación, títulos e demais, 8 puntos. Por outros procesos selectivos que teña superado, 1 punto. Entrevista curricular, 5 puntos. É dicir, volvemos ao de atrás, de un total de 60, 5 non é significante. É dicir, eu creo que a Diputación está cumplindo con amplio margen a situación de fases nos diferentes concursos de contratación de personal. Eu non sei se teño tempo, pero podía dicir que isto o avala a Unión Europea, en donde para traballar na Unión Europea fai falta pasar unha entrevista de 40 minutos, que ten teñen que falar sobre a súa trayectoria académica, sobre a motivación que teñen para o posto de traballo e condiciona o perfil, as competencias que ten no perfil do posto de traballo. Bueno, quería dicir aquí, iba a dicir máis tarde, pero vou dicir aquí que, aparte disso, ten outro aval. E vou dicir qual é. Moi sencillo. Estos son datos que me facilitaron e que son de, vou á última página para non enrollarme moito, 142 postos de traballo en 82 procesos selectivos, todos na provincia de Lugo, de ayuntamientos que podo nombrar, pero que non vou nombrar, simplemente dicir que hai de todos os colores políticos, en donde se selecciona xente e a entrevista é un método que se utiliza para eso. Podo poñer algún exemplo? Non quixera, pero bueno, vou poñer algún. Hai un equipo, por poñer un exemplo, o Concello do Sabiñao, concurso de entrevista curricular, supón 2 puntos de 11. Hai outros que supón punto e medio de 11. Hai outros que son, e non quero nombralo, concurso de méritos. Entrevista curricular supón 7 puntos sobre 10 do baremo de méritos, co cual nós estamos nun proceso en donde a entrevista o que ten é darlle o conocimiento á administración de a quen está contratando, porque o demais está na fase de oposición, exámenes, etc. Iso é por o que temos que rechazar esta moción. Nada máis, moitas gracias. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Moi brevemente, que ademais teño entendido que ás 14:30 terán que comenzar o pleno extraordinario. Nos anunciamos o noso voto favorable, escoitando as intervencións, na verdade, escoitando toda esta sesión plenaria, non? Cando un compañeiro nos decía que compañeros nosos ladraban nos bares, o outro di que sacamos as bolas dun saqueto. A veces parece que vamos evolucionando, non? Dende o punto de vista da democracia e dos dereitos, e cando un escoita estas cousas, a verdade parece que involuciona, non? Porque cando este tipo de iniciativas, porque se duda da transparencia e de actuacións, pois non só sendo e senón parecendo, como decía o Bloque Nacionalista Galego, pois a verdade é que máis que contribuir a unha evolución, parece que vamos dando pasos atrás. Pero, sirva esta iniciativa para dar un paso en firme, xunto co pleno seguinte, de compromiso tamén cos traballadores, polo menos de tomar decisións que
que respeten os dereitos liderando aquelas persoas que os vían afectados, non? Ademais, de outro tipo de valoracións que me permitín facer moi brevemente neste primer turno, que creo que xa se me saltou porque creo que alteraron orden, pero en todo caso renuncio ao segundo para cumprir o prazo se é necesario para que poidamos ter o pleno extraordinario e anunciamos o voto favorable. 3 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Tamén brevemente. Mire, o que eu transmito aquí é algo que no meu concello non se fai. E traigo aquí porque voulle ler algunhas das 20 ou 30 cartas que recibín de personal desta institución e do que me transmitiron moitos, repito, dos opositores que se presentaron e que parece ser que esa práctica é habitual aquí. Porque usted, por certo, señor Ferreiro, antes de nada, en su blusa, este presidente non convocou nin proceso selectivo e se o hai non vai haber entrevista. Xa yo dou eu. Fálame, que as pruebas de coñecimientos teñen 40 puntos, 50, poden ter 200, señor Sotuela. Parece mentira que un señor que leva un diputado que leva sendo jefe de personal, diputado de personal tantos anos, crea que eso é unha garantía. Non é ningunha. Porque usted sabe que cando acaba o proceso selectivo objetivo, están nun puñado. Os opositores que aproban están nun puñado. A diferencia de puntos pode ser 1, 2, 3, 4, non hai moita diferencia. Mire os procesos selectivos de 2018. En vez dese listado que lle deron dos concellos que a min, e perdonen a expresión para que non se moleste nadie, má refanfinfla, porque cada institución fai o que lle parece. Becerría non fai o que fai usted en Ribas de Sil, nin o que fai a Pontenova, nin o que fai o Saviñao. Cada concello, deberá facer. E ustedes que son oposición no Concello de Saviñao, igual teñen que presentar outra moción igual a esta para que eliminen a entrevista. Aquí estamos falando da Diputación. E en este caso do meu concello que non ten tampouco nada que pintar. Entón, que pasa? Quedan todos nun puñado. É máis, mire, nalgúna das cartas, a parte do baile, co 6 pasa o 2, ou un pasa o que estaba de unos nas probas objetivas pasa o 5, etc. Este é o problema. Pois ven tamén acotacións, que se ve que tal, se en algún momento isto chega ao xulgado, podense xuntar, el número 1, que estaba de número 5, protegida de fulanito. El número 2, de tal servicio. El número 3, mujer de non sei quién. El número 4, sobrino de fulanito. Eso veñen as acotacións que me mandan. E mire, é bastante triste que entre a cantidad de cartas, a maioría anónimas, porque a xente, eu hasta o lamento, a mí podeme mandar o teléfono e a dirección que lles vou contestar a todos, así non lles podo contestar. Dice, e vou na ler textualmente, señor diputado provincial, ante todo disculparle, podo lle dar unha vintena delas, que se pode mentir o que contan. Ante todo, disculparme por la forma de contactar con usted mediante carta anónima que no es para nada valiente ni profesional. Pero, como usted sabe, los funcionarios que no compartimos la política de personal nos enfrentamos a represalias de todo tipo por parte del Servicio de Recursos Humanos desta Diputación Provincial. Non lle podo dar o nombre nin o teléfono porque non o deu, e tampouco lle daría, que se chama secreto profesional que se está debatindo estes días tamén nas Islas Baleares. Por medio de esta carta, solo pretendo que sea consciente de que muchos de los funcionarios de verdad profesionales estamos en desacuerdo con la política caciquil y de enchufismos que en estos momentos está alcanzando unos niveles desorbitados, que muchos de nosotros nos produce vergüenza ajena de ser funcionarios de esta institución. No solo se nos priva de derechos en igualdad de condiciones o con más méritos, sino que no nos deja ninguna posibilidad de progresar en nuestra carrera profesional. Por este motivo, solo le pido que estudie con detenimiento el tema de personal de esta institución y que, en la medida que pueda, poner su granito de arena para poder cambiar algo esta situación insólita. Convocan listaxes para interinos para dar entrada a familiares de altos funcionarios, jefes de servicios, de funcionarios afines al partido, secretario general, antiguos cargos del Partido Socialista en el Concello, en vez de convocar promociones internas para personal de la Diputación. Nombran en comisiones de servicios y en atribución temporal de funciones a personas enchufadas que después se tienen en cuenta en los concursos, lo mismo con productividades, etc. Como usted sabe, seguramente, se infringen todos los derechos de igualdad, mérito, capacidad que propugna la Constitución y ley.
Nombramientos en jefaturas de personal interino, etcétera, etcétera. Por todo isto le pido que sus asesores, a verdade é que non teño asesores, por desgracia, reiteradamente aquí inténtase deixarme aislado e laminado, estudien el siguiente tema con el fin de poder tener una misma objetividad de los procesos selectivos. Y además le sentaría como un puñetazo en el hígado al Gobierno y sobre todo al Servicio de Recursos Humanos. Según el artículo 205.3 de la Ley 2015 de 29 de abril del Empleo Público de Galicia, no obstante lo previsto en los apartados anteriores, las entidades locales, por acuerdo del Pleno, podrán encomendar a la Administración General de la Comunidad Autónoma de Galicia la selección de su personal. En este caso, la Consejería competente en materia de Administración local aprobará las bases y convocatorias y efectuará los correspondientes procesos selectivos en el marco de lo establecido por la encomienda y por esta ley. O sea, dicen aquí, y otras similares, que non se fían de ustedes que vayan a outras misas. Eu tampouco pido eso, pero polo menos este elemento que é subjetivo o quiten. A lo mejor non es viable, pero me parece que merece la pena estudiarlo e intentarlo. Un saludo, disculpe las molestias, etc. Eu que lle pediría aquí a calquer funcionario que se dirija a min que me pode dar o teléfono e a dirección que me poñerei de forma discreta con el. E aquí, xa para rematar, o que dice o propio Tribunal Supremo, eu o que está posto aí, saqueino dunha sentencia do Tribunal Supremo. Non inventei nada, señor Sotela. E dice claramente, contemplándose de modo secundario e potestativo, os outros tipos de pruebas citados, co cual eu pido que ese criterio secundario potestativo eliminen. Non sei se é posible ou non é posible. Pero claro, non é extraño na administración que ven por capricho de arteros gobernantes, ver pola complacencia dos sindicatos ou ben por a errada interpretación dos técnicos, alume que convocatorias cuyos términos incluyan tales entrevistas o psicotécnicos como factor que, máis de completar, lleve a determinar, que é o que lle digo ao señor Sotela, esos 5 puntos determinan quen queda de primeiro, quen queda de segundo, etcétera, etcétera. Al aspirante seleccionado. E se unimos unha... Señor Martín, leva 2 minutos. Home, eu creo que co tempo, co margen que lle din durante toda a mañá, pode ter un par de minutos máis. Quere ser moi puro para alguna cosa, pois hai que serlo para todo. Vale, e se unimos unha... Hai que serlo para todo, vale? A ver se é verdade. A ver se é verdade. Mire, a realidade está aí. Vamos proceder á votación, que non quero deberlle favor ningún de un segundo, señor presidente. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o BNG. Bueno, vou dicir o mismo, parece que non quero usted entendelo. De 60 puntos, 5 non son determinantes, xa lle pode dar usted as voltas que queira. Eso non é así, todo o que dice esa carta é mentira. De 60 puntos, 5 non son determinantes. Tampouco é certo que no Concello de Becerreá non haxa procesos con eso. Hai, sí, houve un proceso. Dígolle cual, o 22 do 5 do 18, entrou un auxiliar administrativo a traballar ali e tiña 2 puntos tamén por unha entrevista. Oiga, sí, non yo estou inventando. A min o dato que me pasaron foi ese. O mismo que é certo o outro dato de que dos 10 puntos, 7 eran para entrevista. Tamén é certo. E o mismo sendo, sigue tan certo en tanto é así que hasta non hai moito, usted mismo confiaba nos tribunales da Diputación e pedía tribunales á Diputación para os procesos selectivos. Non sei agora se agora cambiou de idea. Bueno, faga usted o que queira. De logo, en recursos humanos, no Departamento de Recursos Humanos, nin da Diputación, de ningún concello do PSOE, haille nin siquiera un amigo, nin un familiar deste diputado que lle fala. Nin siquiera do meu pueblo. Non sei se usted pode dicir o mesmo. De logo, eu sí que o podo dicir. Nin da Diputación, nin do Concello, nin de ningún sitio onde se traballe neste país, hai un familiar ou amigo ou veciño de Ribas do Sil do diputado que ten a potestad, ou neste caso, ten a Dirección de Recursos Humanos da Diputación. Dicirlle que, aunque usted non aludiu el, voulle aludir eu. Mire, nos contratos de prácticas, que nos faltou por falar, vamos a falar tamén dos contratos de prácticas. Os contratos de prácticas sí teñen a cuestión da entrevista, pero por qué? Porque é un contrato de primeira oportunidade, é un contrato por 6 meses habitualmente, pode ser incluso por un ano se hai unha renovación. E incluso niste, no que se está valorando un currículum, John, os méritos, usted
non se fíe do que lle dicen nesa carta. Vai a comprobar personalmente a modificación que hai neste tema. Non hai modificación ninguna. Se tú tes un currículo profesional no que tes unha carreira profesional, se tes uns cursos, se tes non sei que, levache puntos suficientes, baremos de méritos para este caso. Vou ler tamén. Experiencia laboral, 2 puntos. Expediente académico, 2 puntos. Se ten sobresaliente, 5 puntos. Outras titulacións, 3 puntos. Nivel de conocimiento do gallego, 1 punto. Idiomas que non sean comunitarios, 2 puntos. Cursos de formación, 3 puntos. Superación do exercicio noutros procesos, 1 punto. Entrevista curricular, 5. Non pode ser. Eso que usted me dicen na carta, eu de verdade non o superviso, non fago eso, porque, entre outras cousas, confío plenamente nos tribunales. Non pode ser certo. Non pode ser certo. Co cual, a conclusión é moi clara. A entrevista é un método para seleccionar xente tan válido como cualquier outro. Bien, eu lamento moitas veces que a miña verba non sea, dicir, cando fala o saqueto, pois sí, fala o saqueto, porque, oiga, usted, hai unha saquiña na que poñen uns temas, e o concursante, o participante no proceso, e si o fai. Lamento non ter esa verborrea fácil que teñen ustedes. A todo isto, a entrevista é moi importante, de verdade que yo digo. Se ustedes a fixeran a entrevista, non se lles colaban másteres pagados a dedo ou con cartos ou conseguidos a través, másteres pagados con cartos ou conseguidos a través de presión política. Ernesto, xa que somos amigos e nos conocemos, se houberas feito a entrevista ao mellor no Concello de Monforte, non se colaba tamén algún que non querías que se colara. Nada máis e moitas gracias. Bueno, pois felicitarlo. Parece ser que non nos entendemos. 3 minutos o Partido Popular. Disculpe, non lle toca ainda o turno. 3 minutos o Partido Popular. Xa lle dixen que iba a renunciar ao segundo turno. 1 minuto para rematar. Parece ser que non nos entendemos, señor Sotela. Estamos falando da fase final, a entrevista é o último elemento desa oposición ou como lle queira usted chamar. E aí é definitivo. O cambio é definitivo. Sí. E mire, esa plaza de Becerrea, mire a quen convocou ou quen foi o que fixo ese proceso selectivo, porque non se convocou ninguna plaza do auxiliar administrativo salvo unha procedente dunha subvención, cas condicións que poñía a subvención. Sí, non hai ningunha convocatoria en Becerrea. En 2018, señor Sotuela, hai unha plaza de auxiliar administrativo que dice aí con unha subvención de un organismo determinado que puxe as condicións cas que tiña que seleccionarse. Non as puxo o Concello de Becerrea. E se encontra algunha, pois te rectifico. Respecto a familiares, mire, vámoslo deixar así. Porque hai o que se chama plazas colaterales, nas que non se entra directamente, pero que dependen desta institución, dependeron e siguen dependendo. Eu creo que non debía de escupir para arriba. Nada máis e moitas gracias. Ben, debatida a moción, eu coido que neste sentido, pois creo que non sei se o Pleno pode chegar a un acordo que a lei permite, é dicir, pode contradicir un acordo que a lei permite, se eu supoño que dirá jurídicamente alguén. E máis, bueno, tamén dicir que xente moito cambia, é dicir, de pensar de ayer a hoy cambia bastante a situación. Sí, señor presidente. A pureza ven agora... Este diputado non é moxa de clausura. Eu creo que e remite e transmite o que lle dice. Se a xente protesta, a mí nunca me protestaron hasta ahora. Se protestan por non traer. Perdone unha cousa. Inda que sea cambio de criterio. Eu a usted non molestei cando estaba falando. Inda que sea cambio de criterio, señor presidente. Aviso unha vez. Claro, usted xa sei que non cambia. Aviso dúas veces. Usted minte e non para de mentir. Dúas veces. As que queira. Vou avisar a 3 veces. As que queira. E se avisa a terceira vez, aí votalo. As que queira, pero... Non interrumpín para nada. Pero conta verdad, para de mentir que leva 3 anos mentindo. De verdad que vou votalo. Leva 3 anos mentindo. De verdad que vou votalo. Pero vote, hombre. Xa me votou máis veces. Eu non interrumpí para nada. É que usted ten que respetar os demais. Respetar é a verdad. O que non se pode cambiar de opinión. Que temos que facer con usted? Empezar a mentir faltando a súa palabra e votar 4 anos igual. É iso que pide usted. Hombre.
Vamos, ya usted interrumpino. Quen dixo que non podía cambiar de opinión? Eu dixo que usted moito cambia de opinión. Non dixo máis nada, Claro, cambiou de opinión. E cas que leva feito vergonza lle debe dar. Vamos a pasar a votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. Seguinte punto, 10º punto. De la presidencia adoptadas durante el mes de noviembre, correspondientes a la 2920 hasta la 3285, cuyas copias fueron remitidas a los grupos políticos provinciales. Comunicacións da presidencia, yo no tengo. Y, por último, ruegos y preguntas regulamentariamente formuladas. Hai dos preguntas do diputado non escrito. Na primeira, cando ten previsto o presidente comunicar dito acordo á entidade sublusa para poder executar a citada encomenda. Nestor eu vou a responder eu como presidente e vou dicir que cando reúna os requisitos legais para ser medio propio desta Diputación se lle contestará. A segunda pregunta, cal é a persona ou órgano xa que o Pleno da Diputación non o é, a que ten que dirixirse a sublusa para que dito o Pleno se convoque. Tamén lle contesto eu sobre... Neste sentido, creo que se ten pronunciado xa o Consello Consultivo e creo que unificou doutrina, así que os seus asesores estou seguro de que saben cal é esa doutrina e poden consultala no Consello Consultivo. Hai un rogo do BNG sobre o Club Náutico de Belesar, que xa se está traballando tamén nese sentido para... Xa se lle comunicou que ese señor que non seguía está facendo a convocatoria para a praza, para levar a concesión do Club Náutico de Belesar. E se non hai máis nada, pois levantamos esta sesión. Non sei se hai que interrumpila, se paramos 5 minutos se queréis e volvemos a empezar. 5 minutos, ben. Espera, apuntar.